Menos. 6, 7, 8, 6, 7, 4, 5, 6, 9, 3, 6, 3. 6, 8, 7, 6. Uf, ese brillo, Eh? Un brillo aí do foco que non se ve a pantalla. Apagamos esta luz. Parece, no, porque hai que apagalas todas. Ah. Non vai por fases. No. Pois aínda que poñamos aquí vai a ser o mesmo que as mesas. Cambian de lugar. Pero bueno. Non sei se máis ou menos. Nah, a luz má. E aí, a ver un pouquiño de sol. No. No. A xente, a presentación, de todas maneiras, se pode descargar, sabes? Non sei se era. Porque aquí xa pagamos, pagamos. Sí, non sei nin idea, pero... Claro. No, pero igual no se ve. Eh? No se ve. No. No, se ve blanco. Se ve curioso. E se pones eso máis para allí, tampouco. Non sei, se ve blanco, blanco. Sí, xente non ve. Vale. Tampouco, non? Desde que non se ve nada. No, al estar ladeado. Non hai moita opción. Qué raro, ¿no? Sí. Se ve blanco, total. Se ven todas. Bueno. É hora de la entonces. Mira, sí. Ben. Pequeniño, tan pequeniño. Sí. Ah, claro, pero non me chega o, Non che chega o cable. non me chega o cable aí. Home, movémoslo ao portátil, eh? No medio. Non sei. Ya. É o tamaño ideal, eso. Tes algo? No. Non lo calculei. Mamá de chocolate. Es un bombón de chocolate. Merece un bombón de chocolate. As de largo tampouco. No, temos que o comento yo á xente. Que poden descargarse esto en PDF. Nene, que hiciste? Non sei se foi posible. Ahora vas. Ala, vete a jugar. Va. Suéltame la mano. Bueno, vamos así como podemos. Ao revés non será peor, sí. Eh? Ao revés non será peor. Allí. No, digo, enseñando de contar. Hola. Mamá. Sabes que te decir? Sempre que se aprende. Sí, por donde... Sí. Claro. Sí, A ver, que te hago el biberón. Bueno, parece que imos estar en Filia. Home, espero que vaya chegando aí onde está xente, pero, bueno. Mucha gente. No, teríades que ser 12. Ah, bueno, pues a veces yo también lo también cinco de algo, bueno, pero 12, Sí, vamos, xa xente vai con Es mala fecha de carnaval, es más. Sí. La que algo. Bueno, a lo mejor hay gente que se conecta día. Claro. Sí, hai Apuntados que al final diciendo voy, me conecto en casa. Bueno, no venís juntas, No. sí. Vale. Sí. Eu dou eso insoportable. Sí. Marcó. Yo de. Pois bueno, na junta directiva. No. No, pero bueno. No, pero sí. No, pero sí. Estábamos, pero aí en un plano segundo que claro, son vocal, entonces era presidente, secretaria e tal. Bueno, era secretaria antes y lo típico, hacía las actas y poco más. Pero después estaba el presidente a lo mejor y el tesorero. Pero claro, era presidenta. Y bueno, a lo mejor no lo tienes tan claro. Hasta el anterior dijo, me voy, y desapareció del mapa. Así, así, sí, sin más. Sin más, no, a ver, dijo, me voy porque después se termina. Y ya, pero no sé, el papeleo hay que cambiar esto, hay que tal, y te quedas. Ahí lo tienes. Sí. Y no sé, me líes nada. No sé, yo solo que estuve en el cole de mis hijos y cuando noto una diferencia. Bueno, A todo me refiero a la educación del familia, a todo. Participación, sí, pero baja el 80%, ¿eh? Sí. Bueno, pero eu fui unhas charlas, por exemplo, que estaba comentando a ela, que por exemplo, no noso ano funciona moito concursos con para papis e moi ben, porque eu teño aí Pero- onde, sí. E é máis, tuvemos fai este mércoles pasado tuvemos unha segunda parte de unha, non me acordo de algo positivo así, e os papis saliron de alí pedíndonos a segunda parte porque se lles fixo corto. Nosotros organizamos alguna, un papá. Bueno, e teño ido ao cole, pero que me refería, porque eu fun ao cole cando, e máis ou menos, a última que fun ao cole máis da Portela éramos sete mamis. Pero quero dicir, e agora estamos con 20, sabes, en relación a eso. A participación, a implicación. Bueno, tamén a facemos a última hora de tarde. Sí, É igual. Sí, así es. Bueno, Si ás veces dá igual que fagas as 4 que as fagas A tal por unha persona. E a policía tenra suspendido. Y el alumnado. Nosotros ya dejamos de fiesta. Están habituados con, sabes, un DJ, no sé qué, que cuesta una pasta, 3 euros. Dices, es un viernes por la tarde. A última hora que dices tú, jo, vaya, lo tenéis que No compensa. Dejamos de hacerla. Como las personas están si no un DJ que les anime la fiesta, y bueno, entonces. Sí, por exemplo, a nosa situación. Sí que yo no noto mucho. Por lo menos en ese. Conozco yo una chica que es mellor en danza. Susana, es verdad. Que la conozcas. Ah, porque la que galego. Sí, yo sé. danza, además. Sí, también lo sé, sí. Bueno, creo que tenéis aí para cada unha Sí, podemos empezar e se ven con. La exposición la vais a llevar impresa también. Y eso es un manual legislativo Que tiene la normativa básica que se deben de hacer las aguas, que está bien que lo tengáis. Esto es sobre consejos que no que quedaron aquí, creo, ¿eh? Sí, claro. Sí, está en lo de. No, pues, no, espera, desde aquí no llego, ¿eh? A ver. Debe de ser el lote. Y licencia. Exacto. Consideraciones. Sí. Ah, no, a mí me falta, yo sospendí esto. Igual que te. Porque de otro lado. No, es que a ver, aquí hay. Si están así, eso es un coste que viene grabado con un con consideraciones. No, pero después no como. No, Sí. yo tengo esto. Y veña los campos. Claro. Sí, pero bien. A ver, o que venga grapa, Es lo último. Lo último. En vez de eso. Sí. Ah, vale, Pero, sí, pero lo que falta, no. Ah, igual no. Lo cogimos aquí. Claro. Y me contó. Así, esto Sí. Claro, Bueno, entonces eso quiere decir que estaba haciendo Boli, Ah, vale. Bueno, ¿o qué dices? A ver, vamos a ver. Bueno, hai dúas persoas en liña que tamén están escoitando. Bueno, pois 10 minutos de cortesía. Sí. Sempre falta alguén, o que non pensaba era que faltasen tantos. Pero bueno, se vese un poquiño nerviosa. No, lo sé. Vale, se non, non somos Pero aí, o sea, exactamente. Sí. Sí. Non sei. Ahora non sei. Aí. Vale. Vale, entón hoxe imos facer chamémoslle curso, chamémoslle encontro, formación, o que queirades, porque as AMPAs tamén teñen que estar formadas e informadas, vale? Imprescindible para que podades facer ben o voso traballo, sen que teñades, aínda encima de que estades comprometidas, tal, sen que teñades que pasar ás veces por cuestións que por non facer as cousas como se teñen que facer administrativamente, pois teñamos algún problema, non? Porque os tempos cambiaron moito, é dicir, fai moitos anos chegábamos á AMPA, bueno, pois, coa boa vontade que tiñamos todos e todas, máis ben todas, pois collíamos a AMPA porque alguén nos decía, a ver se te apunta, eu non teño tempo, ai non, que, pero, bueno, pois, pero ao final, bueno, pois apúntame, non? Entón, pois, coñecíamos a alguén que podía facer unhas actividades extraescolares, un director de fútbol que coñecía non sei quen e que daba outras actividades. Non lles facían o contrato, verdad? Nin ninguén sabía quen era a xunta directiva. Bueno, funcionábamos simplemente coa vontade e coas ganas de traballar e de facer cousas pola escola pública e especificamente polo centro onde están situados os nosos fillos e os non? Entón, imos a presentándonos, vale, se vos parece. Eu son Nuria Martínez, veño da Coruña, porque son secretaria técnica da Federación de Coruña e da Copa Galicia, Federación Galega de Natación e tamén a Federación de Coruña. Eu comecei como a vos, estando na AMPA do cole público onde estudiaron os meus fillos. Despois, pois, alguén da federación díxome, por que non que nos falta xente para a xunta directiva, porque non tes con nós e tal. Bueno, en aquel momento dixen, buf, madre mía, que compromiso non formar parte da federación, eu non vou saber, e que queredes que faga? Bueno, pois eu non sei, escola de pais, estas cousas e tal. Entón cheguei aí para falar co presidente, dixen, bueno, dixen, bueno, máis ou menos o que teño que facer. A resposta del foi, isto que hai por aquí, archivadores, con copias de escolas de pais e tal, dixo, pois isto está <laughs> leo. Eso foi o que dixen. Estar por alí e empezar, bueno, pois a facer xunto con unhas psicólogas traballo de campo, vale? Ir polos centros que pedían a nosa intervención, bueno, os conflictos entre familias e tal e cual. Despois pasei á secretaría, despois pasei á presidencia, despois presidín conxuntamente tanto a Confederación Galega como a Provincial da Coruña. Chegou un momento que meus fillos remataron a súa etapa educativa, e como nos temos que o sea, nos paga todo, acabou a miña etapa de federación, pero entenderon que valía ou pagaba a pena facer un contrato laboral e que me quedase na Secretaría Técnica en función de asesoramento técnico para as AMPAs e as federacións. E aquí estou, non? Despois de 38 anos de traballo e de colaboración. Ahora, se queredes, contádesme como empezastes vos nesto das AMPAs porque tiñades unhas ganas enormes de facer cousas, porque chegastes a unha No, chegastes a unha asamblea nacemos pa isto. Nas naces pa isto. Ou chegastes a unha asamblea, vos sentaste máis ben non na primeira fila, por se acaso, pero aínda así, alguén que estaba facendo asamblea dixo, e ti por que non te anotas, e ti por que non sei que, como foi? Ou pensaste xa nun momento eu teño que participar nesto por mellorar o que entendo que debe ser mellorable, por reivindicar que entendo que se debe reivindicar, porque creo firmemente que hai moitas cousas que mellorar. Poden ser todas estas cuestións que menciono, non ten por que ser solamente unha. Eu considero que se hai unha asociación importante é a educación dos teus fillos. Eu creo que foi a razón pola que estuve en San Santo no colegio, o sea, de primaria e ahora en Sí, ahora xa está no instituto. Como foi Sí, a túa eu, primeira nada, eu, meu experiencia? marido estuvo no colegio, entón eu ano e medio foi instituto, non contábamos de meterme, pero unha nai entra como vocal, tes que entrar, que así tamén enteras un pouquiño de como os profesores e tal, bueno, pues vale. Cando chega a asamblea, miro, nada, meterme como vocal, ao final acabei como presidenta. <laughs> Nada, acabei este ano. Estou aquí na directiva de Pampas tamén. Acabei na directiva de Pampas, Sí. tamén nunha asamblea aquí. É que isto crea adicción. E ao final, estou tamén na co Pampas. Sí, tamén. Un pouco. Esto ao final coménzase despois, Claro, bueno, pois vas 6 anos conforme van pasando os anos. Bueno, Entón agora como el veño con el, que entrou agora este ano na AMPA nosa. Ah, moi ben. Eu veño do Instituto Luis de Ferreiro, tamén empecé No cole. no cole de primaria, Marcos da Portela. Primeiro empecé porque necesitaba xente e pum, cando meu fillo pasou ao instituto, bueno, pasamos varias e dixen, bueno, pois vamos a seguir a ver que pasa aquí. Tuvemos unha época como de crisis, de que non había xente e tal, pero bueno, estamos aí luchando polos dereitos dos nenos E das familias. e. Eu veño dun cole de primaria de Macón, é un cole moi pequeniño donde nos conocemos todos, e ademais eu son de Macón de sempre, xa fun a ese cole. Entonces, cando entrei, pois, bueno, conocía a toda a directiva e animeime, me gustou participar en creación e isto. Mellor maneira de participar, como eu. Sí, eu pensei tamén en primaria cuando los mis hijos por colaborar, bueno, y no es que hiciera falta mucha gente, bueno, había, pero bueno, siempre nunca es suficiente. Y después cuando pasaba al instituto, sí que ahí para encontrar los mínimos que necesitamos, nos costaba un poquito, y entonces ahí estamos. Claro. Moi ben. Pois imos a empezar de lleno, dentro do outro. Vamos a ver, tenemos que empezar polo principio, non? Por saber que é un acto. A definición da Lei Orgánica das Asociacións di que é un colectivo de persoas asociadas cunha preocupación principal que é defender os intereses dos pais, nais e tutores do alumnado e saber participar en todo o que atinxe á educación. A educación dos nosos fillos, claro. A AMPA, aquí non lo dirá tamén, é unha persoa xurídica. Que quere dicir isto? Pois que o funcionamento de unha AMPA é o dun órgano colexiado, vale? Dun órgano colexiado como pode ser o consello escolar, como pode ser o claustro de profesores. Entón, a AMPA é un órgano colexiado, unha persoa xurídica, que sempre terá responsabilidade, pero a responsabilidade pode ser colectiva ou individual, vale? Por eso sempre dicimos que ao ser unha persoa xurídica, calquera acción que se vos demande como un feito punible ou dar resposta ante unha sentencia xudicial, o que sexa, bueno, pois como persoa xurídica responderá das súas actuacións. Pero está formada por persoas físicas, o cal quere dicir que calquera persoa física pode eximir as súas responsabilidades sempre cando deixe sempre constancia por escrito de que non está de acordo cunha decisión tomada pola propia asociación. Vale? É a única maneira que se eximiría de calquera responsabilidade que pode ser unha demanda a por calquera cuestión que se vos exixa pola vía civil unha indemnización por calquera cousa, quero dicir que se alguén manifesta que non estaba de acordo con aquela decisión de aquela festa ou calquera outra historia, esa persoa non respondería por sí por seus bens, porque o que quere dicir persoa xurídica é que a AMPA como tal, ante unha demanda en que se pide unha indemnización, sería a AMPA por seus bens a que tería que pagar esa indemnización. Pero, se non hai bueno, pois, nas arcas da AMPA, na conta da AMPA, os cartos suficientes para facer, para dar resposta a esa demanda, serían os membros da xunta directiva quenes terían que responder con seu patrimonio particular. Vale? Entón, creo que está máis que claro. Es que estás así, ya Mañá estas cousas hai que sabelas. Primera, así ya. Por eso hai que ter moi claro que debe de ser o noso funcionamento e a nosa participación precisamente para que non teñamos ningún problema posterior, vale? Finalidades das AMPAs. Imos a empezar polas finalidades que están recoñecidas por normativa, vale? Porque aínda que non nos pareza, temos unha normativa pola que nos reximos, aínda que é do ano 87, pero sí que existe unha normativa ao respecto que di claramente cales son os nosos dereitos con respecto ao centro educativo e tamén cales son as nosas finalidades, que ustedes no manual legislativo hai unha parte que pon finalidades das AMPAs e dereitos das AMPAs, se o buscades por aí. Bueno, antes dicimos que non sei de cando estades constituídas, pero despois veremos. Pero a nosa participación, aínda que parece que levamos todo moito tempo formando parte dos centros educativos, non é tan longo o tempo. Nós nacemos máis ou menos coa democracia, vale? Aínda que anteriormente había algunha asociación, pero non estaba recoñecida legalmente, porque antes da lei das asociacións de 2002 houbo outra que foi a de 1964. De feito, si mirades as vosas actas fundacionais, hai moitas actas fundacionales que son desa etapa, do 66, do 68, porque antes, aínda que non había rexistro de asociacións, era o antigo goberno civil, que vos xa non vos lembrades diso, pero eu sí, había un gobernador civil en cada provincia, que era donde se rexistraban as asociacións, todas, incluídas as actas. Ben, cales son as finalidades? Isto é o que di a normativa, despois cada estatuto mellor recolle pois tamén calquera outra finalidade que teñades de maneira particular. Di, asistir aos pais ou tutores en todo o relacionado coa educación dos seus fillos. Como podemos cumplir con esta finalidade? Se vos ocurre algo? Pois mirade, isto podémoslo facer, por exemplo, informándolle sobre os dereitos e os deberes que teñen sobre temas educativos, non? Pois ás veces as familias pregúntanos agora máis que de maneira presencial por correo electrónico ou teléfono, calquera cuestión relacionada, pois non proporcionou ou suspendeu como pago para tal, por esta cuestión, pois informamos, pois vai, pide cita coa tutora, se a tutora non che fai moito caso, pois entón pois un escrito á xefatura de estudios, e se non, pois diríxete á inspección, etcétera, etcétera, non? Todas estas cuestións que temos dentro das nosas finalidades que, pois, informar aos pais e ás nais dos seus dereitos con respecto ao centro, bueno, pois, do servicio de comedor, pois existe, pois este servicio, pois entras a tal hora, non sales a esta, bueno, todo o que ten relación ás horas das actividades extraescolares, os costos da asociación, das actividades escolares, bueno, pois todo o que teña relación co traballo voso e os dereitos que eles teñen. Colaborar nas actividades educativas no centro. A ver, hai moitas AMPAs, non, que colaboran con o centro educativo, pode ser de maneira persoal, cun traballo, aportando, bueno, pois xente cando fan unha festa, incluso pois algunha aportación económica, que hai moitas AMPAs que tamén non está prohibido, quero dicir, que a AMPA colabore económicamente tamén co centro educativo, non é obrigatorio, vale? Que moitas AMPAs sí que consultan e din que o centro está nos pedindo bueno, pois, unha certa cantidad para que, porque lles fai falta uns ordenadores. Quero dicir, non hai obrigación de facer esa aportación económica, pero bueno, tampouco hai nada que diga que non se debe de facer. Eso xa é unha cuestión da xunta directiva, é que cando as cuestións afectan ao xeral dos socios, se convite sempre que se aprobe en asamblea, vale? Sobre todo que ten relación con as aportacións económicas, cos gastos, todo esto sempre é convinte que sexa a asamblea quen decida para que ninguén despois poida dicirnos que esto decidídelo vos, os cartos son nosos, vale? Promover a participación dos pais e nais dos alumnos na xestión de centro. Como facemos isto? Cando falamos da xestión do centro, de que falamos? Donde participamos nós, donde colaboramos á hora de intervir na xestión e no control do centro? No Consello Escolar. Vale? Sodes membros do Consello Escolar? Sí. Sí. Como membros electos ou representantes da AMPA? Como membros electos. No, o sea, representante da AMPA están como Vale. Eu como representante. Ti como representante, ti non estás no Consello Escolar. Yo no estoy, pero bueno, hay gente de... Vale. Sí, tenemos representante. Sabedes que este ano hai renovación parcial no primeiro trimestre do curso próximo, vale? Entón, toda a xunta directiva da AMPA débese presentar ás eleccións do Consello Escolar, vale? Porque debemos garantir a máxima representación. Porque tamén hai ideas que non son certas de que algunhas AMPAs que din, pero xa temos un representante, pero pódese presentar toda a xunta directiva da AMPA ás eleccións. Un será o representante da AMPA, e o resto, pois, membros electos. Representante e temos outro na dirección. Vale. Pois convén que vos presentedes todo, non? A ver se conseguimos mellorar a participación tamén nos consellos escolares, porque dá un pouco de vergoña que despois de que faga o análisis a Consellería de Educación ou nós, as federacións, vexamos que a participación pois foi dun 3%. Eso xa como moito. Tampouco é que se faga moita promoción nos consellos escolares, pero bueno, deso falaremos máis adiante. Entón, promover a participación dos pais e nais de alumnos, pois o que estamos a falar, non? Ahora, para o vindeiro curso vanse celebrar eleccións, E nós podemos, pois, mediante correos electrónicos ou medios que teñamos de chegar ás familias, pois as redes sociais, o que sexa, porque ahora xa non se mandan circulares, non? Ou mandades circulares, xa non se mandan circulares. Sí, mándase aínda. Aínda. Mándase. Así, porque antes me dicíamos, mandamos unha circular, ahora as circulares son correos electrónicos, grupos de WhatsApp, o que teñades as redes sociais, etcétera, non? Animade aos pais a que participen, vale? Avisade de todo o procedimento electoral, como poden facer, as datas na que se poden presentar para ser elexidos, que poden presentarse tanto o pai como a nai, vale? Da mesma unidade familiar, etcétera, etcétera. Promover que a xente participe, porque o Consello Escolar é o órgano no que tomamos as decisións importantes que despois teñen consecuencias boas ou malas no todo o funcionamento, nos currículums, nas admisión de alumnos, etcétera, etcétera. O 4, facilitar a representación e participación de nais e pais do alumnado nos consellos escolares, nos centros públicos e nos outros órganos colexiados e outros. Bueno, ven un pouco enlazado co anterior, non? Pois, promover, informar, e despois consensuar, levar cuestións en común ou non, se pode, pero é importante pois que animemos a que participen, a que se presenten, etcétera, etcétera. E o punto quinto, calquera outras que dentro da normativa vixente estén contemplados nos seus estatutos. Non sei se nos vosos estatutos tedes contemplada algunha outra finalidade. Na maioría dos estatutos o único que se contempla é o que di a propia lei, pero pódense incorporar máis cuestións. E se non, aparte dos estatutos, e convite que veremos despois, ter un regulamento de funcionamento interno para incluir as cuestións que non temos nos estatutos, porque seguramente nos estatutos non pon que podemos facer actividades para a infancia e xuventude. E facémolas, non? Ou non pon que podemos xestionar servicio de comedor en educadores. Seguramente que non o pon. Pois ao mellor hai que incluir nos estatutos outras cuestións que facemos as AMPAs ou facer un regulamento interno como anexo aos estatutos no que figuren todas estas cuestións. Vamos logo cos dereitos, que tamén os temos, vale? Participar en cantas actuacións se desenvolvan no Consello Escolar, xa que somos membros en efecto do Consello Escolar, temos dereito a participar en todo o que se refira, pois, as cuestións, propoñer cuestións para a orde do día, facer efectivo o noso voto e que conste en acta a emisión da nosa opinión. Como representante da AMPA, a propia AMPA pode levar propostas ao Consello Escolar para seren aprobadas ou non. O punto B, acceder a información sobre documentos programáticos ou sobre calquera das actuacións programadas polo centro e elaborar informes coa finalidade de mellorar aspectos concretos da vida do centro. Este é un pouco polémico, ás veces, porque aínda hai directores que son reacios a entregar a información necesaria para logo poder ir ao Consello Escolar con coñecemento da causa. Explico. Como vos convocan a vos para o Consello Escolar? Telefónicamente? Por mail, mándavos unha convocatoria cos puntos da orde do día. E se tedes que aprobar, por exemplo, a principio de curso, hai que aprobar a programación xeral anual. E o PEC informa, mándanos anteriormente toda a información. Vale, eso é o que se ten que facer, porque tamén é bastante frecuente que che convoquen ao consello escolar, ás veces cunha chamada telefónica, mira, o luns hai consello escolar ás 6, e que non che envíen a orde do día, é aínda máis frecuente que non che envíen a documentación que tes que aprobar. Entón, eu sempre vos digo que non se pode aprobar, por exemplo, a programación xeral anual si previamente non a tes revisada. E non solamente ti como membro do Consello Escolar, si estás representando a AMPA, evidentemente, tes que comentar cos outros compañeiros da xunta directiva que lles parece esa programación, si hai que facer algunha aportación, que se inclúe dentro desa programación xeral anual, etcétera, etcétera. Por suposto, As nosas actividades extraescolares, veremos logo seguramente máis, teñen que formar parte sempre da programación xeral anual. Como facedes a oferta de actividades extraescolares ao principio de curso? Presentádelas ao Consello Escolar. Si, nós non temos actividades extraescolares. Os que teñades actividades extraescolares. Non? Non temos. Non Nós tedes. temos, pero non, a figura é que cando se fai o consello escolar aínda non están cerradas as. Pero falades polo menos a principios de curso de que ides facer unhas actividades. Sí que figuran no PEC, pero non as definitivas porque as definitivas xa están Pero polo menos bueno, dícese que a AMPA organizará actividades extraescolares no horario de 4 a 6. Sí. Sí, vale. É moi importante que se facemos actividades extraescolares estean incluídas na programación xeral anual. Sí. Casi cada unha cousa Alguna puntual. Que figura, Sí. Porque é a única maneira de que a consellería saiba que a AMPA está facendo actividades extraescolares para os alumnos matriculados no seu centro e, polo tanto, a propia consellería ten responsabilidade se algo sucede, se algo lle sucede a algún neno. Pero ten que saber que se están facendo actividades extraescolares, vale? E a única maneira de saberlo é que na programación xeral anual que o centro envía en outubro, saiban que a AMPA organiza actividades extraescolares nas instalacións do centro. Vale? Participar na elaboración e revisión do PEC. Pois o mesmo que a programación xeral anual. Podemos facer aportacións para o proxecto educativo do centro, bueno, pois, que para que se incluyan tamén, se son aprobadas as nosas cuestións que presentamos para o PEC. Formar e familias. Esto tamén, bueno, pois hai moita xente que nos pregunta, mira, é que o director di que non podemos decir o que se fala no consello escolar. A ver, algo de razón hai, pero non toda, quero dicir. Os acordos do consello escolar poden ser públicos, de acordo? Sempre e cando se respete o principio de intimidade das persoas. O que non podemos dicir, por exemplo, é que no consello escolar no día 4 de novembro tomouse a decisión de expulsar a Javier Rodríguez Pérez 4 días, eso non, vale? Eso non o podemos facer público. Pero sí que debemos de facer públicos os acordos que se refieren, bueno, pois, no consello escolar de tal día tómase o acordo de facer unha actividade curricular que consiste en que os nenos vayan ao teatro tal, ou que se celebre o Día da Paz, ou que, bueno, pois, o seminario de inglés decide, pois, non sei, comprar, mercar libros por un importe de tanto. Aprobáronse as contas, aprobouse a programación xeral anual. O sea, eso é convinte que o fagamos público para que bueno, pois, as familias saiban que estamos a traballar tamén no Consello Escolar e cales son as decisións que se toman, porque senón nunca van a entender que forman parte da comunidade educativa, vale? Utilizar con preferencia as instalacións do centro para o desenvolvemento da función docente. Esto quere dicir que nós como AMPA temos preferencia para facer uso das instalacións do centro. Si as nosas actividades xa están na programación xeral anual, normalmente, sobre todo nos coles de primaria, faise como a un calendario de actividades, non? Porque xa, non, casi programan xa en xullo o que van a facer para o curso seguinte ou xa está rodado e todos os anos é o mesmo, non? Entón, faise unha pequena memoria do que van a consistir as actividades escolares, as instalacións que se van a utilizar. Entón, a dirección xa sabe que durante todo o curso o salón de actos, a aula de tal, a aula de música, a biblioteca e tal, vai a ser utilizada pola AMPA nese horario. Que ocurre cando, bueno, pois as actividades non son fixas no tempo, como dicías ti antes? Pois teremos que comunicar ao centro con 24 horas de antelación, por exemplo, se imos facer un curso para os pais, non? Con educadores ou o que sexa pola tarde. Non é chegar, aquí hai que informar sempre a dirección do centro de que se vai facer unha charla ou de que se vai facer durante unha semana pois un seminario, uns encontros de familias, etcétera, etcétera. Eso, aínda que non estea aprobado polo Consello Escolar, Pódese facer o mesmo sempre e cando lle comuniquemos ao centro 2 días antes. Se pode ser por escrito, mellor. Pueden, no sindicato, non creo que non es problema, pero pueden dicir que non. Non, A ver, desde a ver, o mércoles vamos ter unha reunión, podemos ir a tal. Nunca nos dixeron que non, pero Non, o director ten que facilitar sempre que a AMPA poida utilizar as instalacións do centro, aínda que non estean eles. Isto quere dicir que se tedes a premura de facer algo pois, un venres que non hai profesorado ni está ao mellor o consenso que sexa, podedes reunirvos, podedes facelo. Pois virá alguén a abrir as portas do centro ou daravos unha chave para que poidades abrir, pero Nós nunca, nós temos chave do centro. Pero sí que tedes dereito a utilizar as instalacións do centro. Nós avisamos pa que non nos poñan alarma, pero nós temos Sí. chave, Sí, é que hai moitos directores que obrigan, pois, por exemplo, a facer calquera cousa os luns pola tarde, que é cando están eles. No, Vale. no, nos Entón, avisamos, ás veces, pero por non para discutir, que non nos por non poñan tal, dices, bueno, alarma. pois, que non podo facer nada, Sí, sí, o martes non, que non hai ninguén. Pois No, eu nos a conserje ten casa ali, entonces. Sí. Pero bueno, xa te digo, neses casos o mellor que dicirlles, pois tes que vir a abrirme a porta porque teño o dereito a facer uso das instalacións do non centro. hai problema, pero Sí. Se pode, podería, se faz un curso, pódense poñer problemas se ven xente de outro centro. Pódense poñer problemas se ven xente de outros centros, pola responsabilidade civil. Vale? Porque supónse que as actividades que organiza un centro educativo son para tanto nenos como familias dese centro educativo. Se admites alumnado ou familias de outro centro, sí que sería convite que o Consello Escolar sometese á aprobación, xa a principio de curso. Vale? Podes propoñer, mira, no caso de facer charlas, se poderán vir familias de outros centros educativos, porque sempre hai que ter a consellería informada, cando digo consellería, o representante da consellería ou o director do centro, vale? De que vai vir xente que se ocurre algo, a consellería pode dicir, é como había xente que eu non sabía, alumnado de outros centros, facedes abertas a outros pais e nais. Outros pais Bueno, dos centros que somos adscritos. Sí, é bastante común. A ver, normalmente non ocurre nada, Sí, pero polo menos o director que vos dea permiso, aínda que non se leve ao consello No, escolar. non, o director sí que sí. Sí, si o director di que sí, malo será. Como, vale. Que claro, sí. Pero que, oh, eso, O correcto sería que se soupese dende principio que cando se fan charlas, pois se aproba que veñan pais ou familias de outros centros educativos, que non costa nada facelo no primeiro consello escolar. No primeiro consello escolar do curso, sí, donde digades que ides facer actividades e tal, pois que se aprobe tamén que podan facer uso desas actividades, como igual no caso dos rapaces que no caso das familias. No caso dos nenos é máis complicado, porque hai moitos directores que se negan a que veñan alumnos procedentes de outros centros educativos a facer actividades extraescolares, precisamente pola responsabilidade que supón si lle pasa algo a ese neno. Vale? Presentar proxectos de actividades extracurriculares que se incorporen á programación, bueno, esto xa o vimos, non? Xa o acabamos de falar, son as actividades extraescolares. Utilizar o centro e os seus medios. O de antes, vale? Pois utilizar as aulas que teñamos que utilizar para facer as actividades, a aula de música se necesitamos, non os instrumentos de música, vale? Pero sí utilizar os espazos que nos fan falta para facer valer os nosos dereitos. Benvida, eh? Perdón por llegar tarde, pero no me dio la vida para Xa non te preocupes. Presentar candidaturas diferenciadas para seleccións a consellos escolares. E diredes vos, esto que é? Pois a AMPA, como tal, ten dereito á hora de, cando chegan ahora en setembro, que as eleccións serán en outubro, e cando se saiba, porque o procedimento para eleccións de consellos escolares non difiere do procedimento para as eleccións que imos ter ahora, as eleccións autonómicas, vale? Hai unha xunta electoral, hai un sorteo de candidatos que van formar parte da mesa electoral, pois hai unhas papeletas, vale? Entón, o que quere dicir isto é que a AMPA como tal pode elaborar as súas propias papeletas de eleccións a consellos escolares. Teñen que estar aprobadas pola Xunta Electoral, pero a AMPA pode presentar unhas papeletas, un modelo, como pode ser ese modelo? Pois como as do Parlamento. Na que se inclúan a todos os candidatos, que van aí, tamén os que non son membros da AMPA, vale? Preséntanse eleccións a consellos escolares, pois esto, e tamén como tamén se presentan tres ou catro da AMPA, pois ao lado deses tres ou catro póñolle o logo da AMPA. Como pon o PSOE, como pon o PP, como pon Vox, como pon Sumar, como pon BNG, vale? Eso pódese facer. Que é unha tontería? Bueno. E podedes facer campaña tamén, eh? Sí, vota por Elena Martínez, membro da AMPA. Ahora, hai que ter un pouco de morro para facer. Pero bueno, pódese facer, vale? Sí. Participar na elaboración e revisión dos documentos xerais do centro. Bueno, xa falamos participar nas comisións que se constitúan no Consello Escolar, Comisión Económica, Comisión de Convivencia, ter acceso á información sobre toda a documentación, xa o dixemos tamén, o PEC, o xa, o no FEC, que antes era o Regulamento de Réximen Interno, vale? Este último documento, ás veces non é un documento único, senón que está incluído xa no PEC. E, por último, designar directamente un representante no Consello Escolar. Esto xa o sabedes de sobra, que a AMPA como tal ten a potestade de designar un representante de seu para formar parte do Consello Escolar sen que se teña que someter ás eleccións xerais. O representante do Consello Escolar pódese designar cando se queira, pero tamén se lle pode revocar ese nomeamento, vale? Pois porque, por exemplo, dimite. E a AMPA ten a potestade de poder nomear en calquera momento o seu representante. Pode salir en calquer momento do Consello Escolar. Perdón? Pode salir o representante do AMPA en calquer momento do curso. Cando, sí, El outro día estábamos debatindo eso, dicía eso. Sí. Sí. Ser representante da AMPA, sí. Pode en dimitir. Sí, en calquera momento. Dimitir e renovarse en calquera momento. Sí. O representante da AMPA dimite porque acaba no cole ou porque non quere continuar. Por motivos personales. Sí. Vai. Sí. Xa de mañá, pues, O electo non, o que se escollen nas eleccións como representante directo dos pais, ese non pode. Sí, ya, pues porque lo elegimos nosotros. Sí. A AMPA pode nomear. Ella sempre es lo de ella, lo que te decía yo, Alba. Sí, a AMPA pode nomear o seu representante no momento que queira simplemente é necesaria unha reunión de xunta directiva, vale? Para tomar o acordo de a quen ides nominar, ela que presente a súa renuncia, o seu do Consello Escolar e tamén a vós, é simplemente facer un certificado no que indiquedes que bueno, que fulanita de tal, secretaria da AMPA tal, certifica que en reunión de xunta directiva celebrada tal se toma a decisión de sustituir a fulanito fulanita por menganito menganita e os datos completos do que vai a ser o novo representante da AMPA. A AMPA pode retirarlle a súa representación ao seu representante cando, como si é, cada 2 meses. Vale? Con renuncia motivada da persoa que está a representar. Esto non o tiñades logo tiñades un conflito aí. Sí. Temos aí unha persona que sempre ten que ser o que era. Pois hai que falar con ela no sentido de que non vos está a representar. Eu creo que a idea, que ela é o diccionario que sabe todo, o que vale isto. Claro, Eu eu que tiña que vir hoxe, porque que eu non corro hoxe. É a presidenta. Por encima de agora quedo de presidenta ela. É que sempre, vamos a ver, eu É que non sei agora quedou eu ela non de sei que lles presidenta. pasa aos presidentes. No, pero no, antes non era presidenta e sempre tiña A ver, de aquí queiro que saiades coa idea de que unha xunta directiva é un equipo de traballo. Pero ella manipula la votación. Independientemente, Nadie se le... Ya el año pasado non era presidenta. Independientemente de quen presida. Eso é simplemente unha lista de nomes que evidentemente teñen unha responsabilidade inherente ao cargo, porque así o di a lei da asociación. Pero unha AMPA non vai funcionar nunca se é unha AMPA presidencialista. É que outro día Xamais. tamén un conflito con ela polo tema de que eu digo que o AMPA ten que traballar para os nenos que son socios e os que non son tamén. Sí, bueno, eso é un debate interno. Eso é Pero un debate ela interno insiste que no, que solo é para socios, non de difícil solución. Eu creo que aí non se A ver, A ver. te podes facer a diferencia ou ves de. Podes facer esas actividades fora do horario escolar. Sí que podes decir, pois os socios van gratuito, pois nosotros hacer, decir, pois os outros tamén, ou voulle pagar, cobrar 50 céntimos. Sí, Da igual. sí. Cando é unha charla pola mañá, por exemplo, nós no instituto, Vai que hai cousas que son pola mañá, porque o que charla da que ven a asociación de non sei que, obviamente da clase, se es socio ou non se Claro, é que vamos, É que non se pode, non se pode discriminar. Pero nós Non, vamos non montar pasa un comedor polo tema dos lunes. Sí. Se fun a inspectora, Sí. Solo poden ir os nenos da AMPA. Pois na inspectora está Ah, onde? equivocada. Pois a inspectora llo dixo á presidenta da AMPA. Debe, bueno, habería que saber se en realidad é a inspectora lle dixo eso á presidenta da AMPA. Procurade cando se vai É que non teño dúbidas, eh? Unha cuestión, cando vaiades, é verdade que a presidencia ostenta a representación da AMPA, pero Pero es procurade, que estaba cando ela vaiades, e outra persona da AMPA. Bueno, a ver, Sí. a normativa de extraescolares que tamén o tedes, tamén a tedes no librillo, Estaban as di dúas. claramente que non se pode discriminar a ningún Por iso eu alumno. veño hoxe, Sí. Eu, mentras eu estuve de presidenta, as cousas iban ben. Ahora entrou ela, xo ano pasado, non estando ela, o último trimestre foi Vale. De xa querendo era, entón ahora está Ela é unha. Sí, pero intenta As decisións tómanse intenta en convencer al consenso. resto. Entón eu ahora quero levar isto a darlle o resto, que vexa. E o que leves aquí. Claro, que decirlle o resto o que hai, para que sepan o que hai. Ya tuvimos unha reunión os dous con o resto. O resto es explicarlles todo, claro, para que porque Vale. tamén interesábame que viñera a xente que entrou ahora nova, Sí. que viñera aquí ao curso, sabes? Pero Sí, que ela viñera para que a xente, realmente vera o precisamente que estes cursos fanse non É que despois non, falas con non conocimiento, especificamente, falas, pero sí pensando na xente que se incorpora por primeira vez, porque entendemos que son os que están Claro, os que máis están verdes, verdes, claro. claro. Claro, nunca está de máis. No, No, el é novo, nunca está novo de máis. nesta AMPA, entón pa que tamén Sí. vexa o que Vale, pois logo falamos un poquiño da Sí, do tema ese. do tema ese. Sí. Imos cos documentos que son imprescindibles e necesarios e obrigatorios, vale? Que teña un AMPA. A acta fundacional, tedes todos localizados a acta fundacional da AMPA? Ou non sabedes de que vos falo? Cando fundou en xeral. Sí. Non sei Eu onde está non eso É unha acta na que di que en tal data Como fundouse calquera a AMPA asociación sí. sendo os seus promotores, tal, que ten unha data que non se cambia nunca. A acta fundacional é sempre a mesma. Sí. Os estatutos pódense cambiar, É a constitución do pero efectivamente. É un documento que deberíades de ter. Debe estar aí. Non sei, se non a tedes, sempre se pode pedir ao rexistro de asociacións, eh? Mediante o modelo de solicitude, xa vos dirán na federación, é simplemente pagar unhas tasas, cubrir o modelo de solicitude e facer a solicitud online dese documento. Pero realmente que nos aporta? E vos la mandan. Que nos aporte? Claro. Que aporta? Pois se alguén a pide, pode haber unha entidade bancaria ou pode haber unha administración que vos digan acta fundacional estatutos. A nós pedíronola cando cambiamos de conta, eh? Sí, sí, os bancos sí, adoitan pedir. Pois non teño acta fundacional. Non sei por qué, porque non sei que información lle dá A ver, a un banco ese documento. Non lle dá ningunha, como Eu creo que cada vez asimilan cunha sociedade mercantil ou Sí, algo así. sí, é que cada vez son máis, non sei, cada vez nos piden máis cousas. Eso é verdade. Bueno, Porque antes unha entidade bancaria chegaba que lle fixeras un certificado de conforme se cambiou a xunta directiva e agora xa che piden a resolución Sí, eu cando estuve de na xusticia. obra, era tesorero, pidíronme a folla. A folla que che manda O o registro de asociacións. No, pedíronme a acta conforme eu era Ah, sí. unha copia. Sí. Porque son Antes sí, valía simplemente unha acta de que se cambiou a xunta directiva, son estos Sí, pero bueno, agora creo que está pidiendo. Agora pídenche moitas e che piden a resolución que che manda a xusticia de conforme está admitida esa renovación da xunta directiva. Pois dependerá das entidades bancarias, pero quero dicir que cada vez piden máis documentación. Entón, se non tedes a acta fundacional, preguntade como tedes que facer para facer a súa solicitude, vale? Pero eu convinte que vos manden unha copia. Porque aínda que sexa do goberno civil, porque podedes estar constituídos máis no ano 70, non estaba a lei de asociacións de 2002, vale? Pero que Xustiza ten que ter unha copia do libro de actas da acta fundacional, quero dicir. Estatutos, todos tedes os estatutos, non? Os Sí, bueno, nós renovámolos ahora, mandamos unha renovación. Os estatutos pódense renovar por artigos independentemente, pódense renovar na súa totalidade, etcétera, etcétera. Os estatutos sí que é necesario que unha maioría cualificada cando se fai a asamblea. Non teñen que ser aprobados por maioría simple, por maioría cualificada. Non sei como fixestes, pero bueno, eso din os vosos estatutos mismos, dicen como se ten que aprobar todas estas cuestións, vale? Os estatutos, xa, bueno, como sabedes, pódense renovar en calquer momento e todos os socios teñen dereito a coñecelos. Pero a coñecelos, pero teñen que nós temos que darlle unha copia ou Si vos la piden, si non la piden. Pero si se non, non. A ver, teñen que estar, Poden estar colgadas poden estar na páxina web sí, que temos nós. Efectivamente, na páxina web da AMPA, poden estar colgadas ou sí. Debemos Pero bueno, si chos piden, independientemente de que estean sí, colgadas, independientemente de que estén colgadas, se vos piden unha copia, hai que darlles unha copia. Sí. Sí. Os estatutos teñen que ser de coñecemento de toda a xunta directiva, evidentemente, e tamén dos socios. Os socios teñen dereito É importante que teñan todos os socios, porque así se evitan moitas veces discusións e interpretacións. Vale. Sí. Claro, Porque cando discutes de algo, discutes sobre un texto, sobre os estatutos, non sobre o que pensas. Sí. Está, bueno, nos aprobó la asamblea, La asamblea. Esperade a ter a resolución. A resolución pa para ter a confirmación de que son válidos. Mentras que non xusticia non os admita, Vale. Rexídenvos polos anteriores aínda, porque non están aprobados por xusticia. Que maneira cualificada? Eh? Pois seguramente o que digan os vosos estatutos, pois pode ser Dos tercios ou normalmente os dous tercios ou tres quintas partes, o que establezan, non é unha cantidad exacta. Sí, o que digan os vosos estatutos. Os vosos estatutos en algún artigo ten que decir que os acordos tomaránse por maioría simple, a excepción de, non é que o digan os estatutos, é que ademais a lei das asociacións dío claramente, vale? A modificación de estatutos, a disolución da AMPA e a enajenación de bienes ten que ser aprobado por maioría cualificada, que normalmente son os dous tercios, vale? Despois hai outro documento que temos que ter necesariamente, que é o NIF, CIF, ese que empeza por G, vale? Que, bueno, pois ese fainos falta pois para as facturas, para a conta bancaria e como o documento de identidade da AMPA. E convinte que cada vez que mandedes un escrito, sobre todo a administración, fagades constar sempre o voso número de CIF, que queda, aparte de quedar bonito, pode ser que requira a administración que conste sempre, pois é como cando dices eu fulanita de tal, con DNI tal, pois o mismo cando decimos a AMPA tal, CIF tal, do CI, IES, o que sexa, vale? É o noso número de identificación. Entón, convén, sobre todo, nos escritos que fagamos á administración, que conste sempre ese número máis, bueno, pois o banco vai non pedir, etcétera, etcétera. Un detalle sobre o CIF. Desde hai pouco, hai, non sei, 3 meses ou así, se pode obter por trámite telemático xa non hai que solicitar ni nada. O podes descargar directamente de... Sí, porque ahora non é unha tarxeta, ahora é un folio. Os máis antigos seguramente aínda teredes unha tarxetiña que plastificástedes, é como unha tarxeta un poquiño máis grande. Si se perde o típico, que antes perdía a tarxeta e era un problema. Efectivamente. Facerte un trámite, agora o consigues inmediatamente. O que sí que o CIF debe de coincidir sempre coa vosa denominación e o voso domicilio social. Si lle cambiades o nome á AMPA, hai que cambiar o CIF. Porque entón van dicir, vale, o número sí, pero que vos erades a AMPA Bolboreta e ahora sodes a AMPA Anduriña. Non coincide. Entón, porque hai xente que cambia o nome a AMPA bueno, pola lei de memoria histórica ou este tipo, como que lle apetece cambiarlle o nome da AMPA, Entón, si se cambia o nome da AMPA, hai que modificar a tarxeta do CIF, vale? E tamén, dende fai un tempo para aquí, temos que ter tamén a certificación digital. Todos tedes a certificación digital da AMPA? Sí. Sí? Vale. A certificación digital sí que ten que constar sempre ao presidente ou á presidenta da AMPA. Entón, cada vez que se modifica a xunta directiva e se cambia de presidente ou presidenta, hai que facer de novo a certificación digital da AMPA. E se non se modifica, cada 2 anos caduca. Hai que volver a solicitar. Vale? Con esa certificación digital será como nos comuniquemos online coa administración. Esto aínda se pode facer agora os trámites, seguramente algún de vos os ten pasado, non? Coa sinatura digital do presidente ou do secretario ou de que sexa, ou coa chave 365, pero vai chegar un momento que xa non se nos vai permitir. Ahora ya no dejan, vale. Porque isto xa é unha normativa do ano 2015. No deja porque yo nos caducó y yo como me iba ya no quería pagarse la broma, ya lo hacía. Y no pudimos, entonces tuve que renovarla yo aún. Por eso. Ahora está É que xa hubo ahora como vamos a É que, claro, tener directiva, é que agora xa Estaba trabajando con la mía. Agora a administración xa se cansou. Vale. Es cuando el anterior dice, me voy, y de repente al día siguiente ya da de baja el certificado ese, tú no tienes el nuevo mientras no No puedes esperar, no puedes hacer nada. No puedes hacer Sí, nada. Claro, sí. Sí, eso pasa mucho. No, Eso yo pasa le dije que mucho con y entramos por un tiempo muy vacío que no hay cambio en la cuenta bancaria porque se han marchado y no dijeron yo como tengo el mío, está. yo tengo el mío personal, yo tengo mucho que decir que yo tengo el mío personal y bueno, pues intentamos hacer con el mío personal, pero no me dejaron. No te dejaron. Pero a lo mejor no te dejaron porque son sabedores de que hay una certificación digital del AMPA que está sin renovar. Ah, yo con la otra Si no la tienes, yo creo que todavía te dejan hacerlo de esa forma. Pero, repito, más bien pronto que tarde, esto va a tener que ser Eu así. pasado utilicei a miña personal, para. Sí, Utilicei non me sí, fixo ningún no te dejaron. Sí, Vamos, yo creo que estamos así, tal, de momento aún se puede hacer con la tuya personal. Pero es que claro, es que llevan diciéndonos desde el año 2015 que hay que tener esto, que hay que tener esto. Y hubo varias moratorias para darnos tiempo, sobre todo a las asociaciones, porque bueno, eran un poco conscientes de las dificultades que tenemos por ser personas voluntarias que nos enfrentamos a unos requerimientos administrativos a los que no estábamos acostumbrados, ¿vale? Pero ahora ya empiezan a decir, oiga, ya han tenido tiempo, ¿vale? Haga usted la certificación digital de su AMPA porque es una persona jurídica. ¿De acuerdo? Bueno, eso está clarísimo también. Entonces, y después los libros, de los que hablaremos más adelante. La ley de asociaciones dice que tenemos que llevar una relación fehaciente y actualizada de socios, ¿vale? Un libro de contabilidad y un libro de actas. Cuando digo libro, puede ser formato físico, tipo el libro de toda la vida, esos que se vendían en las librerías, o puede ser en soporte informático, evidentemente. E el soporte informático ten que tener unha característica especial, porque eso ou simplemente unha acta firmada polo Sí, unha, e despois un folio normal firmado valería. Valería. Non ten que ter o sello, Despois como tiña e o como No, sí que se determinar o libro. Non No, ten que non ser hai que mandalo a ningún rexistro para que lle poña o puño. Non ten que ser papel tipificado. No, xa non. Non, xa non, non, xa non. Non, eso xa non fai falta. O que si é convinte que as actas sexan numeradas, vale? E despois gardadeas nunha carpeta no ordenador. E se queredes físicamente, se non hai firma digital do secretario e presidente, que son os que firman as actas, non toda a xunta directiva, vale? As actas son asinadas polo secretario, secretaria, presidente, presidenta, vale? Entón, podedelas imprimir, asinalas físicamente, gardalas nun arquivador, ou facela en formato digital, guardala nun... Tedes ordenador na AMPA? É convinte, é absolutamente necesario que cada AMPA teña o seu propio equipo informático. Porque ademais a certificación digital e todos estes trámites e todo o relacionado coa consellería vai vos vir as respostas a un portátil determinado e vai ser sempre o mesmo. Tanto de Facenda como de outras administracións. Entón, o primeiro que hai que facer é comprar un equipo informático, sí ou sí. Vale? Se hai medios. Nós témolo nun disco duro toda a información. Como os portátiles ao final nuns anos perden. Despois haberá que comprar outro, pero AMPA ten que ter, como antes tiñamos pois os folios, e tiñamos pois o que era necesario para facer o noso traballo, pois agora con que traballamos? Con un equipo informático. Entón, bueno, pois hai que decirlle á asamblea que necesitamos comprar un equipo informático para AMPA, como se necesitamos un teléfono móvil, quero dicir, a maioría de nós traballamos con o noso propio teléfono. Agora porque temos unha tarifa plana tal, pero claro que aínda encima pagábamos nós o teléfono. Oye, estamos dedicando o noso tempo, pero non temos que dedicar tamén os nosos cartos, de acordo? Entón, sempre, bueno, pois un equipo informático, non sei se tendes local, é local da AMPA. Sí? Non. Claro, o que pasa que a normativa nisto sí que tampouco nos considera bueno, pois como parte importante e imprescindible da comunidade educativa. Sí que facemos a xestión de comedores, de madrugadores, as actividades escolares, para que podamos ter xornada única de mañá, todo eso facémoslo, todo eso de maravilla. Ahora, non temos ás veces ningún local donde poñer un armario, donde podamos guardar os nosos documentos, non? Ademais, a lei di claramente que a AMPA poderá dispoñer dun local, pero a postilla sempre que exista. Claro. Entón, hai que loitar por ter algo dentro do centro educativo. Se non hai un espacio físico donde podamos ter unha mesa, unha silla e un armariño, pois polo menos non sei que nos cedan un par de caixós, unha caixonera, un armario dentro da biblioteca, vale, donde podamos guardar os nosos documentos e que non saian do centro educativo. Non son un armario, non. Vale. Fuxide da práctica de ter as cousas na casa, porque sempre nos atopamos con ampas que nos chaman e que di é que non teño información ningunha, non hai nada. Os documentos dunha AMPA, non sei onde están os estatutos, as contas do ano pasado non sei quen as ten, polo visto o tesoreiro fíxoas na casa, pero non as dá. Non teño nin idea de como está a contabilidade da AMPA, non teño nin idea de quen son os socios, porque tampouco non teño nada. Eso é porque a xente traballa no seu domicilio, pero despois esa información non se pasa aos que veñen de novo, vale? Por eso digo que é importante que toda a información estea dentro do centro educativo, que é o noso domicilio social. E tamén pola lei de protección de datos, non poden andar pululando os arquivos por aí, un ordenador que ten a presidenta porque leva esta parte da AMPA outro ordenador que ten non sei quen, que é a que fai as actas. Temos a información en tres ordenadores diferentes, catro, en vez de telo todo no que é posesión de uso exclusivo da propia xunta directiva. Vale. Quero facer un pequeno inciso. Todos os que sodes socios de AMPA Pontevedra tedes dereito a unha conta de correo do dominio Non Te Durmas. É unha conta de Google e ten o seu espazo de almacenamento. Entonces, unha estrategia práctica sería ter aqueles documentos clave guardados no drive da conta de correo de nontedurmas.org, desa conta. De tal maneira que cando se cambia a directiva, esa documentación está aí. E sempre se pode recuperar porque a federación vai estar e sempre vos pode dar unha renovación de claves ou do que sea. Entón, e ademais permite, pois eso, se hai un momento que hai que facer unha acta desde a casa, pois podes facer desde a casa. Pero se garda nun sitio donde logo estará disponible para todos ou para a renovación. Un dominio. Un pouco a idea do disco duro que comentabas antes, pero facelo na nube, polo menos nos documentos trascendentes, non? Tipo actas, tipo lista de socios, tipo contabilidade, eses documentos poden estar guardados aí con seguridade. Temos un contrato, un convenio nós con Google para manter eso no noso dominio, é dicir, que tamén está protexido desde a de protección de datos, toda a información que este aí está baixo o noso control. Moi ben, pois moi ben pola Federación de Pontevedra, tomo nota. Algo tamén. Moi ben. Clariño, esto, vale. Libros. De socios. Un listado, non? Que pode ser en Excel, como vexades. Que tedes, que datos tedes no libro de socios? Que poñedes? O nome dos nenos, os pais, a dirección, o teléfono e a dirección de correo. Primeiro pos o número o nome do neno. Primeiro o nome do neno. Quen é o socio? Bai. A mí. E por que tes primeiro o socio número un, o nome do neno? Pois non sei, O porque eu que socio conocer. somos os pais e nais. Non somos nenos, Non sei. vale? Que hai moitas AMPAs que aínda teñen no libro de socios o nome dos nenos. Socio número un, Luis, tal, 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 tal nome do pai, nome da nai, non, os socios son os pais. É a inversa. Vale? Socio número un, Madalena, tal. Sí que podedes poñer outra columna no que digades en que curso están os seus fillos. Pero os socios son as nais e os pais, vale? Non son os nenos. Pero eu creo que sí que nos temos os pais, logo o nome dos rapaces, o curso, o teléfono. Teléfono e dirección de mail. Non fan falta máis datos pero sí para o que- libro de socios. Bueno, o nome dos rapaces sí. Para que sirven para identificar ao mellor o pai e a nai. Vale. Sí. No, de cara ao centro. De cara ao centro. De cara ao centro, eles funcionan Vale. Pero non lembrede, non esquezades que os socios son os pais, o pai e a nai. Os dous. Aquí pode haber tamén un debate sobre quen é socio, se son os dous, se é un só da unidade familiar. Hai que poñer os dous. Sobre isto non hai ningunha normativa, pero sí que debedes de ter claro como xunta directiva que é o que vades contemplar no libro de socios. Si poñedes o nome dos dous, unha sola cuota, hai AMPAs que se rixen por un acordo asambleario do que, bueno, pois fan o que incluso, si tes un fillo unha cuota, si tes dous aumentas, si tes tres aumentas aínda máis. A ver, eu entendo que a cuota familiar, vale? Que se paga unha cuota familiar, pero que deben de ser, figurar o pai e a nai. E incluso, aínda que pareza raro, que se lle permita o voto nas asambleas aos dous. Porque se podemos votar nas eleccións xerais os dous, e podemos votar no Consello Escolar, non serei eu como AMPA a que diga que solamente pode votar un. Que podedes Por min que veñan os dous, teñen que comentar agora. van a votar o mesmo, As asambleas, non. recordo Ás veces non están de acordo en determinadas cuestións. Todas. Depende como cubrieron cando cubren a... Sí, vale, pois aí os dous poñemos os dous, se se puxo un, pois vale, pois aí como vexades. Home, que eu, por exemplo, solo me poño. O máis normal que só se poña o que cubra Vale, pero e si el quere formar parte da xunta directiva non pode porque non figura na lista de socios. No, pregunto, sí, que agora me sorprende, pero digo que sí, claro que Claro. Tedes os mesmos dereitos. Sí. Vale. Entón, si figura un só e quere se presentar para a xunta directiva e alguén dice, pois a ver si é socio, non te podes presentar porque non estás na lista de socios, non eres socio. Dice, non é que só está a miña muller pois estarás ela, pero ti non, porque non figuras como socio. Vale? Entón, mellor é poñer o nome de os dous. Sí, bueno, son seis, aí fan os si van os pais, os fillos, van todos. Eu creo que debería ser. Sí. Bueno, Canto máis promovamos que se participe, Sí. No, tamén temos algún caso que sí que vamos pa aquí a Son menos, como de, bueno, se xa vas ti, por eso eu falo polo meu. Sí, Se xa vas ti, como vou. Se poden os dous, por que non? Claro. Sí, pero No, sí. É que eu que sería normal, non? O normal sería Sí, son dos dous. que deixen de pensar que as cuestións educativas son de un ou de outro, serán dos dous. Polo tanto, a participación será dos dous e o compromiso debe ser dos dous. Á hora de tomar decisións, pois promovamos que sexan os dous, vale? Que máis debe constar no libro de socios? Pois o que dicíamos. O libro de socios hai, o sea, unha dirección de correo electrónico para poderse mandar información, un teléfono móvil por si hai que chamalos o dos dous, vale? Por si hai que chamalos en algún momento, e se queredes engadir no libro de socios algo máis como autorizados de recollida, as persoas que autorizan para cando son recollidos os rapaces, ou eso tedelo nun documento aparte, que o vexamos, non? O libro de socios tense que renovar todos os anos, de acordo? Esto pódese facer de dúas maneiras, empezando de novo, outra listaxe, ou ben poñendo ao lado, pois deixando casillas o curso. Curso 2024-25, a cruceciña pagou. O sea, unha cruceciña que quere dicir que segue sendo socio, vale? E os que non paguen a cuota ou renuncien, pois evidentemente quítanse da listaxe de socios anualmente, vale? É por ano, os libros de... Bueno. E os libros de socios ten que estar firmados tamén. O libro de socios non ten por que estar firmado. E as contas? As contas, logo vemos. As contas, si as presentas, evidentemente, se fas unha copia para presentalas á asamblea e todo eso, teñen que estar asinadas, claro. Polo tesorero e presidente. As actas polo secretario e presidente, sempre. Antes quedounos por dicir, unha vez que temos a AMPA constituída e demais, onde temos que presentar a súa inscripción? Na Xefatura Territorial da Consellería de Presidencia, que agora non sei se se chama así, eh? Creo que agora é vicepresidencia, non presidencia. Aí é de obrigado cumprimento. Vale? Temos que comunicar calquera modificación que se produza na xunta directiva, que cando facemos unha renovación xa por estatutos que pode ser cada 2 anos, normalmente cada 2 anos, temos que publicalo, pero tamén se ao longo deses 2 anos alguén cesa por calquera motivo, temos que comunicar tamén que cesou esta persoa e que incorporamos esta outra. E volver a pagar as taxas, volver a facer o certificado, sempre hai que comunicar as altas e baixas que se producen dentro da xunta directiva, aínda que non sexa a definitiva dos 2 anos cumpridos, vale? Despois, na Consellería de Educación, si sodes beneficiarios de algunha subvención, sí. Hai que comunicar á Consellería de Educación que se modificou a xunta directiva. É convinte tamén que se faga no rexistro do concello, porque os concellos, bueno, moitos deles teñen un rexistro de asociacións tamén, tamén conceden subvencións. Se está no rexistro do concello. Desde fai 5 anos, así. Vai cambiando a tamén hai que dicirlles. E a Deputación, se pides algunha subvención, non sei se a de Pontevedra. Se rexistra a AMPA. A AMPA sigue aí. Sí, pero cambia a xunta directiva. Entón, se pides algunha subvención ao Concello ou á Deputación, hai que lle notificar que se modificou, pero aí vale un certificado simple, eh? Non tes por que facer todo o da Consellería de Presidencia. Mandas un certificado dicindo que se modificou a xunta directiva en tal data e que son presidente fulano de tal, DNI, el número de contacto ou o número de contacto da AMPA. Esto si se pide subvencións, porque claro, logo teñen que ser asignadas pola nova xunta directiva, porque a outra xa non está. E se non coñecen previamente que esas persoas forman parte da xunta directiva, podemos decir que non lles consta de que esa persoa sea parte da xunta directiva. E Facenda. Tamén. Sí, Facenda se obligada. Pero son os tres. Esos tres recomendados. Recomendados. Na Consellería de Educación, si tedes a subvención de comedor, tedes que estar dados de alta sí ou sí. Si pedides a subvención de comedor ou a de igualdade, vamos pedir número de rexistro, que non é o número de rexistro de xusticia, vale? Na Consellería de Educación dan outro número de rexistro diferente. Sabedes onde está, que ás veces se vos pregunta, número de rexistro cando facedes algún trámite? O número de rexistro está na última página dos estatutos, no selliño que ten aí. Vos sabedes que número de rexistro tedes? Cando se vos pide número de rexistro de asociacións, sí, que pon, bueno, son os numeriños primeira ou segunda, non? E o rexistro provincial. Bueno, esto está claro, non? Órganos de goberno. Cales son os órganos de goberno de unha AMPA? Pois a asamblea, evidentemente, e a xunta directiva. Que é a asamblea? Todos sabemos o que é unha asamblea. É o organismo de participación de todos os asociados da AMPA, que son convocados pola xunta directiva para decidir as actuacións que debe seguir a AMPA de acordo cos estatutos e a legislación vixente. Cantas asambleas facedes ao ano? Pois, Unha. Os estatutos din cantas asambleas debe facer esa AMPA. É obligatoria unha. Obligatoria unha. Non é unha principio, pero ao final. Dúas. Sí, nós unha general e despois, Pase algo e teñamos Sí. que catro máis Unha sí, pois unha sola. Vale, a lei de asociacións di que deben de se facer a lo menos dúas asambleas ao ano, vale? Unha a principio de curso para, bueno, pois para informar aos socios se se vai aumentar a cota, que sexa aprobada a cota, para informar das actividades que imos realizar, se se modificou a xunta directiva, quen son os novos membros da xunta directiva, bueno, pois todo o que teñades que falar, porque acaban de incorporarse pais, chegan por primeira vez ao centro, poñervos á disposición de calquera cuestión que se lles plantexe, que lles podedes axudar, cal é o voso horario, como poden comunicar con vós, etcétera, etcétera, non? Eso facémolo todo na primeira asamblea, que pode ser a finais de setembro, primeiros de outubro, cando sexa. E despois faremos o propio pois nos últimos ou nos primeiros 6 meses do ano, do curso, non? Do 24, pois xaneiro do 25, marzo, abril, lo que sexa, ou chegado o mes de xuño, sobre todo polo tema de rendimento de contas, vale? Porque non sei, os estatutos teñen que dicirvos tamén cando tedes que facer a asamblea para rendir as contas. Porque hai ANFAS que o fan no ano natural, isto quere dicir que antes de decembro presentan as contas á asamblea para a súa aprobación, e outras ANFAS que se moven por o curso escolar. Entonces poden facer esa asamblea pois no mes de maio ou xuño ou cando consideren que teñen preparado, pero é de obrigado cumprimento facer todos os anos unha aprobación das contas da ANFA, de acordo? Ou ben no mes de decembro, se é por ano natural, ou se é ao remate do curso, antes do remate do curso, pois no primeiro semestre. Eso tamén o din os vosos estatutos, vale? Eu digo que é imprescindible non sabelos de memoria, pero sí ter lidos os estatutos e consultar todas estas cuestións porque teñen que dicir obrigatoriamente cando tedes que dar rendimento de contas á asamblea. Que debe aprobar a Asamblea Xeral? Pois como mínimo os gastos e ingresos do exercicio, orzamento para o vindeiro, as cotas dos asociados, as directrices a seguir durante o exercicio, da legislación dos seus propios estatutos, así como a elección e revocación da xunta directiva. Tamén pode renovar os estatutos. Como facemos unha convocatoria? Cada vez que fagamos unha asamblea, hai que facer unha convocatoria, vale? Non sirve decir por WhatsApp ou por correo electrónico o día 5 de decembro ás 17 horas hai asamblea xeral de socios, vale? Hai que facer unha convocatoria rigurosa que comeza normalmente así. Pola presente convócase asamblea xeral ordinaria. As asambleas son todas ordinarias, a non ser que sexa renovación de estatutos, que teríamos que facer unha extraordinaria, ou disolución da AMPA, que sería unha asamblea extraordinaria tamén, vale? Se é extraordinaria, que convoquemos con premura, porque é un tema urxente que tratar, entón sería unha asamblea extraordinaria que imos tratar solamente isto porque xurdiu e témolo que tratar necesariamente dentro de 2 días como moi tarde, vale? Entón sería extraordinaria que urxencia. Se non, son asambleas ordinarias poñemos a data, donde se vai celebrar, se é no local da AMPA, se é no salón de actos do centro, e a hora que se vai celebrar. Como vedes, sempre poñemos primeira convocatoria e segunda convocatoria. Isto por que se fai? Porque se solamente poñemos unha hora, a asamblea non é válida hasta que estén presentes máis da metade dos socios. Eso é bastante complicado. Hai un mínimo de entre hora primeira, hora e segunda. Mínimo media hora. Media hora. Sí. 16 horas en primeira convocatoria, 16:30 en segunda. Cada asociación funciona dunha maneira. Cada asociación? Sí, lo que en Monte, por exemplo, ten 3 horas. Jesús. Sí, é unha cousa curiosa. En onde dices? En Montes. Ah, En Montes sí que, eu sei que sempre son, por lo menos, son convocatorias pola primeira ás 6 da tarde, despois ás 9, así non aparece nada, evidentemente. Xa, no, ás Sempre seis. teñen así, No, por eso debe a ver. ser no estatuto deles ou algo. Sí, probablemente. A ver, que hai asociacións que non se rixen por la lei de asociacións. Por exemplo, as asociacións deportivas é pola Consellería de Deporte. Non é pola de asociacións, quero dicir, pero de todos modos, facer dúas asambleas no mesmo día é bastante cansino. Non, é suficiente con que haya media hora de diferencia entre unha asamblea, o sea, entre unha convocatoria e outra pola hora. Segunda convocatoria, as decisións serán válidas dependientemente do número de persoas que asistan. Vale? Podemos facer unha asamblea extraordinaria a continuación, porque é algo que nos pregunta moita xente, e que teño que renovar tamén os estatutos, e necesito facer unha extraordinaria. Entón, teño que convocar outro día para que veñan os pais, non ven ninguén. Bueno, pois a continuación desta da ordinaria, podemos facer a continuación asamblea extraordinaria, podemos ao final asamblea xeral extraordinaria, aprobación de estatutos entón calculamos máis ou menos o tempo, se esta vai ser ás 6, ás 4:30, podemos calcular que nos vai levar hora e media, entón ás 6 poñemos a extraordinaria. Se podemos facer unha continuación da outra, vale? Pero a aprobación de estatutos non poderíamos poñelo na asamblea xeral. Pregunto, nesa asamblea ordinaria, se hubiera un, ti un punto que queres aprobar, non o podes incluir aí. No. No orden, incluso en roda de preguntas non se pode. No. En unha convocatoria de asamblea, no. Non se pueden introducir puntos que non estén en el orden del día. ¿Por qué? Porque non se va a garantizar que estén todos los socios. Nunca. Nunca van a estar la mayoría de los socios para que se pueda incluir un punto del orden del día. Y la gente tiene que saber lo que se va a tratar en asamblea con anterioridad. No, pero digo, o que vas a convocar na extraordinaria, pero non o podes poñer no ordinario. Si xa lle pos un punto do día. Claro, o punto do día que tes que facer igual. No, digo unha extraordinaria a continuación porque os estatutos necesitan unha asamblea extraordinaria. Sempre tiene que ser eso. Sí, solamente se pode tratar nese punto. A renovación dos estatutos solamente se pode tratar Só estás falando dese caso. Solamente. Cualquier outra cousa podemos incluir. Sí. Si ti queres, A ver, unha unha asamblea que convocas 15 días antes ou 20 días antes, se na orden do día, pois, no estatutos ou que se xa non pode ir. La renovación de estatutos tiene que ser aprobada en asamblea extraordinaria siempre, Es unha cuestión de tipo de Sí. asamblea. porque necesita una mayoría diferente. Entonces, claro, tú pones en el orden del día de la ordinaria. Lectura y aprobación del acta de la asamblea anterior. Se aprueba. Sí, se aprueba, pues ya está. Están 10 personas, 5 solamente estamos la junta directiva, lo podemos aprobar. Pero los estatutos, si necesito los dos tercios de los socios, no lo puedo aprobar en una asamblea general ordinaria. Tiene que ser una Y si extraordinaria. es una extraordinaria y no van Si los no aparecen, dos tercios de los socios, ¿qué haces? No se pueden aprobar. No. Non, mas tienes que volverla a convocar. Y si nunca se puede, o sea, nunca se puede cambiar. Pois Porque claro, No. Sí. no sé, No, porque es que es mayoría nunca he ido cualificada. dos tercios de los socios, vamos. Bueno, pues mira, los mandas por correo electrónico y les preguntas si están de acuerdo y que te contesten por correo electrónico que están de acuerdo. No Siempre- sé, es que A ver, esto es lo que se tiene que hacer. Vale. También sabemos las dificultades que tienen muchas AFAs para poder hacerlo. Los que non. Esto es lo que se debe de hacer. Luego, utilizar los mecanismos que tengáis pues para poder Os estatutos son interpretables. Claro, Si hai para unha poder necesidade de interpretalos porque non asiste a suficiente cantidad de socios, despois de dar unhas opcións razonables de, digamos, de convocatorias, di, bueno, pues, dos tercios dos presentes. ¿No? Dos socios presentes. Sí, no, es que es de los dos tercios de los socios presentes, ¿eh? Es bastante fácil. Es bastante fácil. Si no los mandáis, que lo miren, que contesten por correo electrónico, no, si están de acuerdo. de los socios Aportación. nunca habrá problema. Sí, no, de los socios. No, de los socios presentes, siempre de los presentes. Bueno, hacemos la convocatoria, ¿vale? Siempre hay que hacer convocatoria y poniendo los puntos que vamos a tratar de forma muy clarita, para que la gente sepa qué es lo que se va a tratar en esa asamblea. El primer punto, siempre, siempre hay que poner No hace falta hacer una lectura. Si mandasteis el acta con anterioridad, que se puede mandar el acta de la sesión anterior, ¿vale? Ya pondríais aprobación del acta de la asamblea anterior, quitáis lo de lectura. Entonces ya no hay que leerla, se supone que la gente viene leída de casa, porque ya la habéis mandado. Entonces, ¿se aprueba el acta? Sí, bueno, se aprueba el acta. Cuidado con esto, porque hay mucha gente que dice que no aprueba el acta porque lo que viene no se cumplió. En el acta pone que se iba a hacer un viaje a Canarias y no se hizo, por las razones que sean. Pero el acta dice que se tomó el acuerdo de hacer un viaje a Canarias. Entonces hay gente que dice, yo no apruebo el acta porque el viaje a Canarias no se hizo. Es un error. Cuando decimos aprobación del acta, lo que se aprueba es lo que está escrito. O sea, se aprueba que de lo que está escrito es lo que se dijo, lo que quedó constancia, no lo que se hizo, ¿vale? Estamos aprobando, estamos diciendo que estamos de acuerdo porque sí se dijo eso que consta en el acta en aquella reunión. Eso es lo que estamos Ou xente que non está de acordo co que se aprobou e dice eu non aprobo a acta porque non estou de acordo. Sí. Como non estás de acordo? No estás de acordo, esto es lo que Non estás de acordo con qué? Claro, haberlo dicho y yo tuviera puesto en el acta que no se está, este señor no está de acuerdo con lo que Podes presentar unha obxección á acta si non recolle algo que se tomou esa decisión. Efectivamente. Pero non por unha decisión que non estás de acordo. Por eso, pues muchas asociaciones optan por hacer la grabación y transcribirla después, porque lo que se aprueba es lo que se transcribe, porque se dijo, porque se tomó el, no por lo que dice Antonio. No, yo no la apruebo porque no estoy de acuerdo con esto. No puedes no estar de acuerdo, pero fue lo que se dijo. Ah, y esos son los acuerdos. Entonces tenemos lectura y aprobación del acta, las actividades que vamos a realizar, estado de cuentas, incremento, bueno, esto evidentemente son puntos cogidos a la ligera. Como veis ahí pone en el punto quinto, reglamento de funcionamiento interno del AMPA. Esto es bastante importante porque despois as AMPAs facédenos moitas preguntas do... Bueno, pues, por exemplo, como fago si o alumno non me pagou dúas cuotas de comedor, podo expulsalo? Que podo facer si nas actividades extraescolares que ten unha responsabilidade ou tal, ou que fago si non me pagan a cota de AMPA ou se non pagan a cota de AMPA poden ir igual ás actividades extraescolares, ou como resolvo un conflito que se presenta no servicio de comedor en actividades extraescolares, en colaboración con centro, nos podemos poñer, eu que sei, unha serie de cuestións para, relacionadas coa disciplina, coa convivencia. Bueno, pois hai moitas cuestións que non están contempladas nos estatutos. Entón, convén que todas estas cuestións que parecen que son importantes, porque, bueno, os estatutos cando se fixeron non entendían ou non sabían que as AMPAs íbamos a ter, bueno, pois, que facernos responsables da xestión dos servicios do comedor e das actividades extraescolares e demais. Entón, todas estas cuestións convinte que fagamos un documento, vale, porque indiquemos todas estas cuestións. No caso de, bueno, pois poderánse acudir ás actividades todos os alumnos matriculados no centro. A cuota é de 20 euros, 18 para os que sexan socios, por exemplo. No caso de producirse un conflito no servicio de comedor, previamente falamos co director do centro, evidentemente, aplicaranse as medidas disciplinarias que se aplican no horario lectivo, bueno, pois poñendo en coñecemento da dirección do centro, os feitos acontecidos, etcétera, etcétera. Bueno, pois todas estas cuestións que son moi importantes que figuren, que os socios o saiban e que sexa aprobado por eles, que non nos poidan decir que tomastes unha decisión, non, pero bueno, se ti non viñeches á asamblea non se aprobou esta cuestión que estás a plantexar, é problema teu, pero hubo unha orde do día no que fixemos especificamente que íbamos a elaborar un regulamento de funcionamento interno e someteuse á aprobación dos socios e, por lo tanto, é este. E despois de coñecemento público, tamén, como os estatutos, vale? Na web, para que saiba todo o mundo cales son o funcionamento das nosas condicións. E despois da asamblea facemos unha acta, non? Que aquí está en blanco, pero esta é a acta. Na Coruña, bueno, ou en Pontevedra, onde sexa, volvemos a repetir donde se fixo a asamblea, a que hora, o número de socios que asistiron, vale? Non costa ningún traballo contalos, porque normalmente non pasan de 100. Entón, poñemos máis ou menos o número de socios que acudiron, non os nomes, vale? O número de socios. E repetimos a orde do día, vale? Pois isto, de acordo a esta orde do día, que era esta, no punto 1, a secretaria procede a ler a acta da asamblea anterior, apróbase por unanimidade, vale? No 2, a presidenta presenta a relación de actividades, que despois dun debate, tal, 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 vedes que poño nun debate xurdido, alguén dixo, outro comentou, outro socio contestou, non poño. Nun debate xurdido, pois Antonia Mosquera dixo que tal cousa e Gabriel López contestou, vale? Non, un socio, ou ábrese un debate e tómase o seguinte acordo. Non poño nomes das persoas interventes a non ser. que diga explícitamente que quere que conste na acta que eu, fulanito de tal, estou en desacordo con isto, vale? Ten que decir que quere que conste en acta o seu, bueno, pois que non está de acordo para nada con este punto que se aprobou polo resto, porque púdose aprobar por maioría. Se non estou de acordo, teño que dicir que conste expresamente que non estou de acordo, porque será a única forma tamén, bueno, pois de exixir responsabilidades. No punto 3 é o tesoreiro que fai unha exposición das contas, etcétera, etcétera, que xa se entregaron onte, e son aprobadas por tanto votos a favor, tanto tal, pois un punto pódese aprobar por unanimidade, outro pódese aprobar porque a xente quere votar, ou toda a asamblea faise con voto de urna. Eso como vos teñades establecido. Nese regulamento de réximen interno tamén é convinte que engadades, non sei se admitides o voto delegado. Esto é, bueno, pois que a xente que vai á asamblea pode levar o voto de outras persoas que non poden asistir. Un poder, bueno. Sí. Pero nese regulamento debe de figurar tamén se a AMPA admite o voto delegado e cantos votos delegados pode levar cada persoa. Pois claro, se decimos voto delegado, pode vir unha persoa á asamblea con 10 votos. Non, pois o voto delegado será de un voto ou dous por cada persoa que veña de forma presencial. Obviamente, eso significa que as votacións hai que facelas de outra maneira, xa non se poden facer a man alzada. Claro. Con voto delegado. Hai que ir Porque chamando, hai que hai que ir identificar chamando. É raro que non se Hai que ir chamando aos socios para que vayan a votar e depositen o voto e Pero manifesten. eso solo mirei en Montes porque te botan fora. Unha multa. Porque se non vas á reunión, E que sei, eu teño ido por min e por meu pai, pois non te botan fora. Ou na agua que pagas unha multa, se non Claro, pagas ese si hai, sí, pero aquí hai ao revés, aquí hai que ir uns pinchos para que veñan. Sí. Sí, si non, non veñen. Ah, E aínda así, pasa igual que con os veciños, se non hai nadie. sí, todo o que sexa de forma voluntaria. Eh? Ah, De vecinos, sí. De vecinos, bueno, no sé de vecinos de comunidad, de edificio. Ah, aí visto, pero porque te va al bolsillo. Edificios diferentes, edificios sí, pero de Pero así- parroquia, De parroquia, de parroquia mismo con AMPA, Sí. o sea, Sí, por ahora, todo o que sea voluntario, Es de vecinos, igual. aínda que neste caso son os fillos os que están ali, Pero pero bueno, aí está che costa ter intereses máis personales. Bueno, xa vedes, punto 5, as contas foron enviadas e tal, bueno, pois de acordo, apróbanse, punto 6, que era o de preguntas e suxestións, ninguén intervén, estaba todo precioso de maravilla. Entón, sí que rematamos sempre poñendo a hora na que se rematou a asamblea, vale? Hai que poñer sempre a hora na que se rematou. Bueno, asina secretario e presidente. Que é a xunta directiva? Bueno, pois a órgano de xestión, composta mínimamente, eso tamén o dirán os vosos estatutos, vale? Por presidente, vicepresidente, secretario, tesoreira, e o resto dun número de vogais. Aquí tamén hai estatutos que son moi pechados, vale? E que no el número de vogais, pois ás veces poñen mínimo un, máximo, o sea, mínimo un, máximo os que indica a asamblea, vale? Aí perfecto, porque podemos ter un número indeterminado de vogais, tanto podemos ter un, como podemos ter tres, temos catro, temos cinco, os que sexan. Pero aínda hai estatutos que el número de vogais poñen cinco, por exemplo, ou seis, número de vogais, seis, tres. Entón, á hora de renovar a xunta directiva temos que poñer sempre eses membros. Si os estatutos dicen tres, temos que nomear tres vogais, porque senón vannos rechazar a modificación de xunta directiva, porque aínda que pareza que non, miran, ben miran. Non é conveniente. Eu falo por outras asociacións, eu poñer o vicesecretario e vicetesoreiro. A lei de asociacións non o contempla. Non é obrigatorio. Digo A mí porque paréceme xa demasiados cargos. Non Sí, digo porque a veces nós cambiamos os estatutos por eso, porque había presidente, vicepresidente, tesorero, vicetesorero, secretario, vicetesorero, Claro, pero eu digo por o tema de firmar que alguén, como o secretario ten que firmar algo que é obligatorio e estás días un mes, e tes que Sempre poden admitir por ausencia, por orden, non suele ser un problema, ou se ten firma digital pode firmar digitalmente. É que hoxe en día asínase digitalmente, Claro, a maioría si non chegamos a un punto, Álvaro, que non había xente pa cubrir son demasiados. Pa cubrir A ver, demasiados cargos, incluso hai moitas AMPAs que se nos estatutos non En outras prescinden do asociacións, vicepresidente. En outras asociacións, Sí, nós non temos vicepresidente. E os estatutos pon vicepresidente. Ah, vale. É que nós tuvemos que cambialos por iso, porque Pero non hai problema, porque non hai sí, pero tenían. Claro, e por iso mandámonos a cambiar, por iso, porque Sí, que Porque tiñamos eu creo que todas as asociacións eran así. Cales? Sí, non, a maioría das asociacións é isto. Presidente, vicepresidente, secretario, tesoreiro e un número de vogais que pode ser un, poden ser 10, 16. Claro, pero nós tiñamos cinco vocales e todos esos cargos. É que eu estuve Que non hai É que eu estuve en dos asociacións diferentes, Hai que cambiar o número de vocais, fui secretario, vicesecretario, sempre hubo diso. Os que saian da asamblea. Claro. Comisión de festas, Deixalo aberto sempre para tamén. A lei non o di. Eh? A lei das asociacións non o di. Só di dúas persoas. Presidencia e secretaría. Ni siquiera di É que eu digo, tesoreiro. un montón de asociacións diferentes sempre hubo Sí. secretario, vice... Non é, e agora é cada vez é menos necesario coa asignatura digital. Ah, agora Podes asinar donde estés. E se non, antes, cando non había iso, o que facías era non estar secretaria, bueno, pois por orden, por ausencia, PA. Asina outra persoa, poñendo o nombre embaixo da secretaria, outra persoa que asina no seu lugar por ausencia. Como que é consentido que na súa ausencia asine calquera outra persoa, un vogal, calquera. Quero introducir dúas cousiñas. Unha, que pasa, que podemos facer cando nunha xunta directiva recén constituída poñamos cinco ou seis membros, de repente, como pasa con demasiada frecuencia, pasado un mes, en vez de os seis ou sete que se ofreceron e se anotaron para facer a xestión, logo te encontras que nas xuntas directivas só están dous ou tres, Sí. como moito. Falta algún cargo ou xente que se encargaba de facer unha de determinadas cousas, pois o deixou pasar e non se sabe que vai facer, e digamos que a presidencia como responsable vese obrigada a asumir todo eso que vai quedando das distintas cousas. De cal é o procedimento, cal sería o procedimento, por exemplo, para proceder a unha renovación obrigada porque esa xente non asiste. É dicir, hai un límite de reunións de xunta directiva que si non asistes decaes automáticamente. Non sabes? A ver, Deixas de formar parte automáticamente A maioría dos non estás. estatutos din que cando durante o mandato, eses dous anos da xunta directiva, alguén deixa de pertencer a esa xunta, que se poden incorporar de maneira provisional as persoas que queiras para cubrir eses postos. Podes esperar á asamblea de fin de curso para rectificar a esas persoas, pero sí que podes incorporar. Podes incorporalas xa. Sí, podes Que pode incorporalas xa. botar a alguén fora porque non asiste ningunha. Solo está aí Ten que ser un acordo, figura. ten que ser un acordo de xunta directiva. De toda a xunta. Esa é a cuestión, é Claro. dicir, que O sea, como primeiro tens que que falar con ela e dicirlle, vou poñer na orde do día que te imos expulsar, o cal é bastante comprometido. Quero dicir, aquí hai que utilizar, como sempre, pois, o encanto persoal que temos. Entón, mira, é que non estás asistindo. Que ceda o espazo, que ceda os Claro, postos, o se ti non estás, normal, se ti non, se ti non podes, é que poidamos poñer a outra persoa que hai xente que quer colaborar, entón pedímosche que xa que non estás asistindo, de todos modos nos estatutos poden decir que se hai unha falta de asistencia ás xuntas directivas de dúas ou tres, que se pode expulsar, eh? Por eso, volvo a dicir que vos leades os estatutos, porque pode ser que diga expulsión de algún membro de socio ou da xunta directiva, pois a falta de asistencia reiterada ás convocatorias de xunta directiva. Pode ser que o diga, eh? Si, eso é o ideal, que puidan poñer os estatutos, pero si Iso non podes incorporar ao regulamento. Exacto. Sí. Exacto. Ese tipo de cuestións sería Todo o que non estea nos estatutos e que sea importante, metedeo nese caixón desastre que cabe todo. Sometedes eso á aprobación da asamblea, é completamente válido, vale? Además, a lei das asociacións di que para que todas aquellas cuestiones que non estén contempladas en la lei, que se aconseja que cada AMPA tenga un Un reglamento. cambio de funcións porque algún está de secretario ou tesorero. Pero eso hai que comunicarlo, Claro, non cumple, considera o resto da directiva que non cumple as funcións e queremos cambiarlo. Exacto. Claro, entón, Sí, exactamente. tipo, entón ten que haber Non é porque falte a xunta directiva, no momento que non estamos cualificados, non? Bueno, todos os pais e nais teñen dereito a formar parte de xunta directiva. Xa, pero secretaría, tesorería, se non... Non? Hai que admitir a todo o mundo. Sí. Despois a xunta directiva decidirá quen ostenta a secretaría, a tesorería, a presidencia, a vicepresidencia, pero non se lle pode negar a naide o dereito a ser membro da xunta directiva. Ás veces non se incorpora un grupo de persoas que se coñecen e que se reparten unhas tarefas, sino que se van cubrindo ocos, e ao mellor esa persoa que chega cubre un oco e non é capaz de levarlo adiante. Claro. Imagínate, ao mellor secretaría sería máis fácil, me preocuparía máis un tema de tesorería. Claro. Por exemplo, non? E, pois, sabes, facer unha simple conta de ingresos, gastos, balance e tal. Home, eu creo que cada un sabe Se ou pode debería saber para que pode estar preparado, que función pode representar. Esto tamén é moi diferente, e repito outra vez, vedes os estatutos. Cada vez que hai unha renovación parcial, si o voso procedimento de elección é por candidaturas abertas ou pechadas. Vale? Se é unha candidatura aberta, quere dicir que eu, independientemente, como Nuria Martínez e como Vale, pois temos intención de formar parte da xunta directiva. Entón eu comunico á Secretaría da AMPA que eu me vou presentar ás eleccións aquí tamén, aquí tamén, aquí tamén, aquí tamén. Eso é o procedimento de listas abertas. Cada un individualmente preséntase porque quere formar da xunta directiva. Outra cousa son as candidaturas pechadas, que isto é que eu, Nuria Martínez, voume presentar a presidir a xunta directiva da AMPA e vou levar un equipo formado. E vou levar a ti, a ti, a ti, a ti, e vades ir na miña candidatura. Polo tanto, xa vos coñezo. Vale? Con anterioridade, e sei, bueno, pois este é o meu equipo, está o equipo formado. Entón, eso é unha candidatura pechada e votaríase as candidaturas que se presentan, vale? Pero se é unha candidatura aberta, podemos ser cada un de non coñecernos absolutamente de nada, pero estamos obrigados a entendernos, vale? E despois, posteriormente, en xunta directiva, elexiríamos pois quen vai ser o presidente, quen vai ser o secretario, o tesoreiro, vocais, etc. Vale? A segunda cuestión que quería introducir é si corresponde á asamblea ou é unha, digamos, decisión da xunta directiva exclusiva, poñer un prazo para a inscripción de novos socios. Cada ano, cando empeza o curso, pues, abrimos un prazo, un período de inscripción de socios. Eso pode estar aberto permanentemente ou pode establecerse un prazo. Entón, eu entendo que é unha decisión da xunta directiva. Sí. É unha decisión de xestión. Sí. Non é unha cousa que deba estar nos estatutos, pero sí podería estar nun regulamento. No regulamento, exactamente. De réximen interior. E se non, é unha decisión de xunta directiva. Nada máis. Sí. Eso pódese modificar, quero dicir, non ten por que ser unha decisión permanente no tempo. Pero sí que para esta cuestión deberíades de dar, bueno, pues un prazo, como para, por exemplo, a subvención de comedor. Alguén de vos ten subvención de comedor? Tes comedor? No. Xestionada. Bueno, pois entón no. Para a subvención de comedor, pois establecese uns plazos tamén para devolver os que sexa. Unha pregunta. Sí. Eu solamente secretario do secretario, por exemplo, deciden cesar, estamos de acuerdo y ellos lo representan. En el modelo que tienes que rellenar para la Xunta, tienes que poner otra vez toda la junta directiva ou solamente ese cargo? Tienes que poner que se renueva, se sustituye a esta persona por esta otra, pero tienes que volver a hacer todo el certificado también. Sí, para que les conste que los otros siguen, pero será una hay que volver a hacer todo. Vamos con la convocatoria de junta directiva, que no difiere mucho en lo que es la convocatoria de la asamblea. Volvemos a poner, pues mira, ahí tenemos, ¿veis? El reparto de áreas, por ejemplo. Es importante. Es lo que decíamos antes, é que aquí faino todo ela, ou el, vale? A presidenta é a que establece esto, o presidente é o que vai falar co director, o presidente que manexa pois, o comedor, o presidente. Entón, ás veces, bueno, pois tes que escoitar é que solamente traballo eu, é que solamente tal. E ás veces o que pasa é que non damos, como presidentes temos a obriga de repartir atribucións, vale? E de conseguir un clima entre todos os compañeiros de colaboración e de traballo. Para iso é importante, pois o que poñemos aí que é reparto de áreas, vale? Eu como presidente ou presidenta vou supervisar porque ademais é a miña obriga, porque son quen ostenta a representación e teño a máxima responsabilidade, aínda que despois de cara a calquer cuestión a responsabilidade é de todos, vale? Dende o presidente hasta o último vogal. Por ser vogal non tes esa responsabilidade xurídica civil ou penal da que ten o presidente ou presidenta, vale? Polo tanto, bueno, pois hai que procurar que todos teñamos unha tarea asignada nas áreas, pois pode ser, eu que sei, pois, área de comedor e madrugadores, área de integración, área de convivencia, área de festivales, festas, etcétera, etcétera. Pois como vedes aí xa hai traballo pois pa catro ou cinco vogais, non? Ou seis, ou o que queiran. Estas comisións de traballo que se chamaba antes tampouco teñen por que ser permanentes no tempo. Bueno, pois ao mellor eu voume dedicar pois, a facer o concurso, por exemplo, que tedes aquí de relatos cortos, vale? Entón, unha persoa ou dúas vanse encargar de facer esta cuestión, que vai quedar moi chula, e, bueno, pois traballo coas AMPAs para tratar de que se impliquen e tal. Pois outra comisión pode ser a de redes sociais, non? Alguén que se encargue, pois evidentemente, de facer todo o que hai que subir ás redes sociais, da comunicación a través da web, etcétera, etcétera. Pois outra comisión pode ser pois o responsable do ficheiro de datos, de protección de datos, vale? Que non ten por que ser sempre o presidente, é a entidade xurídica responsable, pero despois pódese nomear a unha persoa que vai ser o encargado de custodiar eses datos, non? Como vedes, en unha AMPA pode haber moitas cousas que facer. Pois o responsable ou a comisión de mirar como se están as instalacións de centros, se hai que rectificar calquera cousa, de facer informes, bueno, pois, o que se nos poda ocurrir. No punto 4 puxemos do que levamos falando xa constantemente, non? Que é a redacción dese regulamento de réxime interno de funcionamento, vale? Presentámoslo á Asamblea xa elaborado, porque se damos moito marxen a que se fagan aportacións non imos rematar nunca, vale? Porque alguén entón que o aproben na súa totalidade. Elabórao a Xunta Directiva e sométeo á aprobación da Asamblea. De acordo? E despois, outro punto, proposta de aumento da cota anual de socios. E todo o que teña relación, sobre todo coa parte económica, é sempre convinte que estea aprobado pola Asamblea. De acordo? Esas son decisións, bueno, pois como esta, vou aumentar a cuota de socios. Non vou dicir de 20 vou pasar a 24 se non está aprobada polos que veñan á Asamblea. Sexan 5, sexan 16, sexan 34, vale? E despois da convocatoria, evidentemente, facemos a acta. Facemos a acta, que diferencia vedes? Volvemos a poñer o que se fixo en tal sitio, en tal CI, a hora que se fixo, non, aí non está. Pero sí que habría que poñer en segunda convocatoria a hora, e repetimos a orde do día, e aquí sí que poñemos quen estaban presentes na xunta directiva. Na acta da asamblea non poñemos ningún nome. Nas actas da xunta directiva si poñemos que estaba a presidenta, bueno, os que estean. Se alguén dixo non podo ir porque teño que ir ao médico, xustificou a ausencia, vale? Haberá xente que non diga nin que sí nin que non, nin todo o contrario. Por que se poñen os nomes? Porque evidentemente os que non están non son responsables do que se falou e do que se acordou. De acordo? Expresamente aquí sí que hai que poñer os asistentes. Repetimos a orde do día e poñemos que no punto 1 a data, no punto 2, como é moi longo as actividades, pois facemos un anexo que xa se leu, é un anexo da acta. As comisións de traballo son estas, o punto 4, pois está o regulamento listo e aprobado, no 5 explica. Como vedes, non son moi largas, non teñen catro follas, nin cinco, nin seis, como teño visto actas. Non hai que recoller todo o que di todo o mundo tampouco, non é necesario. Vale? Se hai algo que nos pareza importante, bueno, as actas son responsabilidade do secretario, da secretaria, que ten que estar sempre na asamblea. E se non pode, pois delegará en outro compañeiro da xunta directiva, delegará, bueno, pois, nese momento non pode estar, explícase á asamblea que non está presente o secretario ou secretaria, que vai ser sustituído por esta outra persoa. Toma nota e despois faise acta. A acta o que ten que recoller principalmente son os acordos que se toman. Se houbo algunha deliberación, é importante que se indique que non todo o mundo estaba de acordo, pero que finalmente, despois desta postura e esta outra, tómase o acordo seguinte, vale? E incluso pódense poñer ao final os acordos que se aproban, pero se non punto por punto, ides indicando cales son, si se aprobaron, como se aprobaron. A hora de finalidade, de que se acabou e listo. Os libros xa falamos antes deles, o de socios, o de actas. As actas, bueno, pois, pódense facer no libro ou pódense facer numeradas en un documento pero archivado, non? E de contabilidade, isto tamén xa o falamos, o de contabilidade xa veremos, se vindes o sábado que ven, pois xa nos se van a explicar cales son as obrigas, porque aínda que pareza que as AMPAs non teñen obrigas contables e fiscais, non é de todo certo. Vale? Sábado es presencial. Se pode venir aquí o sábado? Sí, o próximo sábado tamén É presencial al final. Presencial e tamén telemático. Ah. Ah, pois sí. Claro, sí. Eso é unha parte moi importante porque, bueno, pois a lo mellor tedes que facer retencións, tedes que presentar o 347, hai que presentar agora no mes de febreiro, vale? Remata o día 29, se facedes algún tipo de actividade económica, entendendo por actividade económica, bueno, pois esto, se tedes proveedores, se superades unha cantidad de 3.000,5 euros, pois hai que teñades que facelo non quere dicir que haya que pagar, pero hai que lle informar á Facenda de que estades facendo unha actividade económica. O imposto de sociedades, o IVE, bueno, pois eso o sábado que ven teredes a explicación. Hai novidades con Claro. este tema. Eu aí xa non me meto porque prefiro que sea o experto que Pois non exactamente malas, non exactamente malas. É que aí se reforma o réxime de autónomos á hora de declarar e entonces pode hasta certo volumen non teñen que declarar e non sei, unha serie de cousas aí que Sí, pero un volumen importante, quero dicir que non chegamos aí nin de O típico monitor dunha pequena actividade e tal vai quedar un pouco fora de todo isto. Pero nós tenemos que seguir facturando, terán que seguir presentando as facturas, etcétera. Pero, de alguna maneira se simplifica, eu entendo que co fin de que entre na roda do diñeiro en claro, no? De que as cousas non se fagan con diñeiro en efectivo, que ao final non consta e non tes garantías nin seguridade. 2 anos. Xa 2 anos fiscalizando. Sí. Houbo, a pandemia paralizou, no, pero aquí en Pontevedra, Sí, non, é que en desde calquer Vigo había unha momento, en calquer campaña momento cae unha auditoría, tremenda de revisión de Levamos AMPAs. 2 anos, Sí, dos sí. anos que Sí, non pediron Sí, de chamar ás AMPAs a presidencia da papel tesorería para que non a xa xa Sobre todo Sí. a contas de Hai que Eu sei, cae antes non se sabía. Eu creo que ten que Tamén tomar. Sí, E os libros de todo o que son comisións, todo o que son Se sabía o que había. Claro. Pois aquí se intentaban buscar o mesmo intentaban buscar profesionais, empresas para axudar unha que traballaban sin facturas ou sin cobrar IVA ou sin tal. No, Bueno, entonces te chamaban Eu sei que hai algún club deportivo que son aficionados. Está tendo problemas ahora. Sí. Xa ves. Porque a veces vendes unha rifa, vendes. Unha cuestión Claro, pero importante en relación sin coas regularizar nada. Que é algo que estamos, que se fai moito, que se fai mal. Con ánimo de perder tempo. Cando se aproba actas, que alguén ten algo que engadir acta, Pero os que non se profesionais, fixo a xente eso, que traballa para ese non sector, se tacha está na acta que día, estamos día, día, facendo, vale? A acta cando a presentamos non se lle pode facer nin tachaduras nin enmendas nin nada. Claro, Vamos o En na acta seguinte decimos, no punto 4 da acta anterior, que conste que, bueno, pois, non se aprobou por esta cuestión, ou non se aprobou, ou, vale? Pero non na acta que presentamos. Esa non se modifica, nin se fan tachaduras, nada. Tómase nota en na acta seguinte, cando se indica que ese punto que estaba recollido na acta incorrecto, porque non foi así, que foi desta outra maneira. Pero Vale. esta acta é a que se fai cando nos reunimos Da igual, tanto de xunta ou é directiva na acta anterior. Claro. A asamblea de xunta directiva, dis. Xunta directiva é diferente. Ti les a acta, da igual. Sí. Sexa da asamblea ou sexa de xunta directiva. Entón, alguén da asamblea, ti estás ca Claro, estamos na acta da reunión da xunta directiva. Sí. Nós nos reunimos e facemos un acta. Sí, sempre. Sí. Sempre temos que facer un acta Sí, sempre, que sempre. vamos a presentar na asamblea. No, No, sí, no. As de xunta directiva son de xunta directiva. Vale, que é a que estás falando ahora, non? Agora, sí. As da asamblea sí que se teñen que aprobar na asamblea. Vale, Seguinte. esta entón é a que... As da xunta directiva apróbanse na seguinte xunta directiva. As actas da xunta directiva non se teñen por que presentar na asamblea. Vale, esta que é para Ahora, a raíz desto xurde unha pregunta que é moi frecuente tamén. Hai socios que lle dicen á AMPA que quere ver a acta de tal fecha, a acta da asamblea porque non estiveron presentes e queren ver a acta. E chámanos e din, eu non lle vou dar acta porque eu non teño obligación de darlle acta. Sí lle tes que dar acta. Claro. Ah, porque claro, o Consello Escolar o que recolle é que se pode facer unha certificación dos acordos. O Consello Escolar non che vai dar unha copia da acta ao membro do Consello Escolar, se lla pides, se non fuches. Vale? Vaiche dar unha certificación dos acordos. Pero as AMPAs, a lei das asociacións dice que unha das obrigas das asociacións é mostrar claramente cal é o seu procedimento e a súa maneira de tal, e que todos os socios teñen dereito a coñecer a través dos órganos de representación non, da asamblea, da xunta directiva, da xunta directiva, No. solo A non ser que queirades. No. No. Pero as actas de asamblea, Outro sí, as porque actas entendo que é dominio público. Claro, as actas de asamblea sí, por eso insisto en que as actas de asamblea tamén deben ser cuidadosas coa lei de protección de datos e polo tanto, pois canto menos densas sexan e que se recollan os acordos, moi claritos pero concisos, é importante. Nuria, antes de pasar esta pantalla, aínda que se vai tratar o sábado que vén, cal sería para ti unha maneira clara e básica de presentar as contas nunha típica asociación que só fai unhas cantas actividades, sí, ingresos de socios, gastos... Sí, debe haber saldo. O sea, como dicía Vasco. Debe haber saldo, unha conta simple, non? Sí, unha contabilidade simple. E xa está, unha folla que sí. Non hai que traer as facturas á asamblea. Home, podes telas arquivadas por si alguén quere velas No, agora. pero xa aparte, sí, pero sí. un procedimento que na asamblea No. alguén decida, alguén quere revisar as contas. Que vaya pola oficina, que vaya pola oficina e facemos unha revisión das contas. Pero Non na asamblea non te vas a poñer aí a revisar ni No. facturas, ni tes que explicar esta recibo. Non sei se é verdad. Sí, claro, tens que guardar. Tens que guardar. Sí. Pero tú presentas o estado de contas, que podes facelo no mesmo momento da asamblea ou podes envialo por correo electrónico aos socios para que teñan xa con anterioridade. Sí. Unha contabilidade simple, convite que tamén fagades, que moitas ampas tampouco non fan, como se chama? Un inventariado, vale? Do que son bens propios da AMPA, un rexistro de inventario, vale? Pois a AMPA ten un ordenador, unha, Sí, lo que unha mesa, unhas sillas, esas son nosas, vale? Entón, bueno, pois, facer un pequeno inventario, si temos un ordenador, si temos archivadores, si temos, pois, o que sexa, non? Pero contabilidade simple, pois debe haber socios ou un saldo, diferencia entre ingresos e gastos, e ter todas as facturas, eso sí. Pedide sempre as facturas ou o tique de caixa cando son gastos pequenos. Pois, bueno, pois que teñen que coincidir sempre, evidentemente, co que haxa de saldo na conta do banco. Despois, bueno, pois, é máis complicado cando tedes subvencións, cando se contabiliza, porque como sabedes as cotas de socios non tributan, vale? Considéranse como donacións, polo tanto non tributan, pero calquer outro ingreso que teñades, ao mellor hai que ter un pouquiño de cuidado. Con isto de venta de camisetas, participación de loterías, que ten a AMPA unha ganancia que ás veces non se declara, vale? Despois ven por aí pois cuestións como o que lles está a pasar a Temos que compañeira. todos os anos presentalo. Que pagas do extraescolar. Está ben, con todo son ingresos, a non ser que Pero paguen directamente, pagan directamente á empresa. Ou como cobrades vos directamente, Claro, nós podemos cobrar, podemos pagar a empresa, claro. que les factura. Factura a nome da AMPA. Nós temos extraescolares, non temos mucho. Fondo do autobús. Ahora do autobús, nós ahora vamos. Ahora fondo do autobús e o do comedor, como é? Claro, sí. Iso hai que teñelo claro. A canto ascende a factura anual? A do autobús ahora vai a ascender. O do autobús é bastante. 3.000. Se é máis de 3.000, hai que declarar. Pero declaras 3, 4, 7. 4, 3, 4, 7. En ningún sitio máis. 3, 4, 7. Entonces, sí. Hai obrigas de Impostos hai sociales, obrigas de Xo veremos ao fin de semana que vén, Claro. moito máis. Hai obrigas de Sí, información. A semana venga la outra chica tamén. Sí, es que es imprescindible, que esteis en la parte contable y fiscal para que tengáis clarito, claritos todos os conceptos. Que venga La tesorera. La que va, que venga también para que tengamos claro. No sé, a lo cultural yo tamén parece también, porque non tenga claro también, se va a quedar, sí, ¿no? Pero Esto que vemos aquí es bastante importante. Vale, bueno, la fecha habría que quitar. Porque mucha gente también dice, yo voy a coger la junta directiva del AMPA, pero no tengo ni idea de si están aprobadas as contas, de si están, o sea, cal é a miña responsabilidade. Entonces hai dúas opcións. Ou fas unha AMPA nova e desvincúlaste totalmente da AMPA anterior, ou vemos de facer unha dilixencia, tanto no libro de contas como nas actas, donde sexa, na que fagamos constar que nos vamos a facernos cargo de traballar no libro de contas e de proceder a ser responsables a partir desa data, vale? No mismo libro, si temos unha rayiña e poñemos dilixencia que faga constar que a xunta directiva formada por tal, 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 elixida na asamblea de tal día, bueno, pois, empeza a súa responsabilidade do libro de contas a partir desta páxina tal, ou nesta páxina, asinado tesoureiro e presidente. Se o tendes en modelo informático este, pois unha nota nese arquivo na que indique claramente cal é que empezades a vosa responsabilidade na data que vos sedes elexidos para que se vos exima de responsabilidade de todo o anterior que está contemplado nese libro. Vale? Intereses, bueno, esto xa aquí, bueno, é o que dicíamos antes, non? Na defensa dos intereses dos pais, na procura de integrar a todos os nenos nas actividades que xestionemos ou organicemos. A normativa de actividades extraescolares, basándonos nesto, que tamén a tedes aí nese manual legislativo, di que as actividades extraescolares deben ser ofertadas a todos os alumnos matriculados no centro educativo, que non se pode discriminar a ninguén. Isto quere dicir que todos os nenos do centro teñen dereito a asistir ás actividades extraescolares. O dereito a asistir non quere dicir que non teñan a obriga de pagar por esas actividades. De acordo? Aínda que sigue dicindo que as actividades deben, para procurar que acudan a ela o maior número de alumnos, debemos de procurar como AMPAs que sexan, se non gratuitas, que teñan o menor custo posible, para garantir, pois, o dereito que teñen a asistir todos. Pois isto como facemos? Bueno, pois a maioría das AMPAs establecemos unha cuota de socios que, repito, bueno, pois é considerado como unha donación, e despois non temos moito máis de ingresos para xestionar a nosa actividade, porque non hai ningunha subvención que sexa especificamente por o funcionamento dunha AMPA, e que podamos dicir, bueno, pois isto pode quedar para contratar a alguén, pode quedar para unha compra de material fungible, pode quedar non hai, porque a subvención de igualdade é especificamente para facer algún traballo, o sea, algunha cuestión con profesionais que se dirixan pois a traballar coas familias, os rapaces, o que sexa, pois de coeducación, sexualidade, etcétera, etcétera. Pero hai que invertila neso, non queda nada para a subvención de comedor, pois estamos no mesmo, vale? Tense que revertir nos usuarios do comedor, nas instalacións, etcétera, etcétera. Por lo tanto, non hai ningunha fonte de ingresos que nos permita exercer o noso traballo máis que as cotas de socios, algunha donación externa, Subvención do Concello de Diputación. A subvención do Concello, Claro. verdad? Por eso eu entendo que, a ver, ti recibas do Concello 1.000 euros ou 3.000, o que sea,. Ti non podes discriminar a ningún neno, porque polo, no, por tema de si non son socios. Non, porque ti estás recibindo diñeiro incluso. Claro, se estás recibindo cartos, debes de emplear ese diñeiro en facilitar a todos. Por exemplo. Pero non é o mesmo discriminar que excluir. Claro. Non podes excluir, pero sí podes discriminar. Ti lle permites o acceso ás actividades. Claro. A todo. Unha cousa é que despois lle cobres máis. Eso é discriminar. Claro. Eso é discriminar. Claro. Bueno, un grupo é unha cosa, outro grupo é outra. Hai, bueno, non é o mesmo dicirlle ás familias que por non ser socio pagas máis, que dicir por ser socio pagas menos. Bueno, eso xa é Sí, pero marketing. Incentivas a esa familia que se faga socio. Si no, sabe o que hai. Premias como premias Premias a aos que os socios se van pagar. Premios aos socios. A cota é de 25. Pero ti non podes para unha excluir, actividade. entendo, non podes Non excluyes. Claro, non podes excluir a un neno porque teñen os pais de Cazans. Exacto. É dicir, a exclusión non. Ti pagas unha charla pola mañá, xa o estás incluíndo nesa charla que pagas, porque das igual todos os nenos do centro. Outra cuestión son as actividades extraescolares. Por iso. En que a xente, Aí as familias teñen que pagar 15, 20 euros Eso hai que telo porque claro, o rapaz acude ás actividades, porque non se pode Queren facer un comedor e queren excluir aos nenos que non son socios. Pero eso non, claro. Eso é imposible. Eso é imposible, eso é ilegal. ilegal. Pois la inspectora. Por la inspectora y la presidente, RQR, y aprobado por todos los de la directiva. Non socios. Yo no entiendo, todos no. 3 euros, precios socios, tres. Sempre hai un que. Ese inspector, quen vai xestionar ese comedor? A AMPA? Sí. Non teñen ningún seguro. Eu non estou de acordo con eso. El Celso que Pois ni yo ni vos. o que dixo a directora é faced o que vos deixades, o que vos queirades. Inspector. A inspectora. Eu non sei o que falou, porque existe a versión que tú xa presidente. Pero hai que aclararlle ao presidente, alguén ten que dicirlle que iso non é así. Eso ten que aclararlo a dirección do centro. Vos A administración non pode permitir un servicio privatizado, porque se faz solo para socios, estás privatizando un espacio público. Aparte de la cuota de la Claro, é unha condición. Outra cosa é que Un club, entonces non é unha asociación de nais e pais, es un club Nós, por de nais e exemplo, pais que fai na Coruña, un servicio para cidade, os socios exclusivos. temos un Eu dixo, verdad, estás de acordo, chama la no que xestionamos as actividades extraescolares Non sei o que dicir eu. de todos os públicos. Sí. Vale? Entón, na cidade da Van por Coruña existe unha beca Casi che digo que si non sabemos algo diso, o os denunciamos. alumnos que están becados, que son moitos, moitos, van gratis, Que problema? completamente gratis. O servizo de comedor No, porque e as o sea, actividades no, estás atentando Pero nós contra sí lles cobramos derechos Dos alumnos. dos nenos, dos Sí. rapaces. que vai incluído nos Sexan que se pagan, pais ou que sexan. Digo, Os nenos teñen Na directiva parece que esto un islote falando con de verdad que Pero senón Sí, estaría sen nesa unha parte. cousa como moi Entón, se excepcional. falamos de Que fas o discriminación, comedor vamos falar tamén de nunhas discriminación instalacións que son unha cafetería que está ao lado. No, pero la non van a hacer supongo que realmente para as familias. Si fas un Unha gracia. Si está metido o concello tamén, falando con Imposible. Imposible. o concello de quen é, de todos. O concello non pode permitir iso. A Nin o ver. concello nin a dirección do centro. Sí, tede cuidado con isto, vale? Eu sempre digo que as direccións do centro deberían estar un poquiño máis implicadas en todas estas cuestións. Porque a normativa di claramente, ademais, que os centros non se deben de convertir en favorecedores de empresas de lucro, etcétera, etcétera. Entón, é verdade que para facer as actividades non nos queda máis remedio que contratar unha empresa de xestión de servicios, porque son quen nos ofertan as actividades escolares, pero sí que hai un punto sempre de discusión que facemos cos nenos que non poden pagar esas actividades. Entón, hai AMPAs que teñen uns fondos económicos considerables, vale? Porque non todas as AMPAs son pobres, porque eu tamén me atopo con AMPAs que teñen ao mellor 20, 25 mil euros, 30, que sí, pois por diversas, pois porque foron acumulando, acumulando subvencións que ao mellor a subvención de comedor cando empezou a darse, pois houbo AMPAs que non as entregaban ás familias, que quedaron con eses cartos. Ahora espera a ver cando che veña unha inspección, che pregunte unha auditoría, che pregunte pola subvención de comedor de tal ano, que está sempre a partir. Porque unha das cuestións é abaratar o coste do menú. E por abaratar o coste do menú, que entendemos? Bueno, pois que a cada familia ou un mes non se lle cobra a cota do comedor, ou se lle devolve, ou tal. Pois houbo AMPAs que foron acumulando cartos que se din, é que non sei de que é isto, de que vai ser. A subvención de comedor, que recibiches cada ano 12.000 euros, e están aí. E pasaron 5 ou 6 anos que pago. Home, pois ao mellor o que tes que facer. É que vayan gratis os nenos ás actividades durante 2 anos, ao mellor. Ou que vayan gratis os que non poden pagalas por un anticipo, ou comprar o material para a actividade de pintura, non? É que non que teñan que levar eles. A ver, para que quere un AMPA ter esa cantidad de cartos para que veña despois foi xestionado esto, mira canto, a ver, con ter o xusto para empezar o curso, porque ao mellor aínda non cobramos as cuotas dos socios, temos que ter, bueno, pois un colchonciño para os primeiros meses poder pagarlle aos monitores ou todas estas cuestións, que moitas veces son as empresas que cobran directamente. E máis que contratar os hinchables de fin de curso, facer un... Home, eu creo que mellor iso, tratar de que os nenos estean, bueno, pois todos, teñan dereito, ese dereito que teñen a comer no centro educativo, porque ao mellor na casa non teñen un plato de comida quente, facerse cargo de pagar esas cuestións das actividades do comedor, etcétera, etcétera. Sí, bueno, Eu creo que é mellor eso non que sei facer polo unha tema de festa, que os lunes teñen unha pola festa tarde. con DJs. No, non sei o tema é que os lunes pola tarde só teñen 15 minutos pa comer. Sí. Entón, queren facelo para que eses nenos que só teñen 15 minutos poidan comer alí, non é? Claro. A ver, é que é necesario. No, este ano, claro, este ano non hai. É necesario que loitemos por poñer comedores nos institutos. A idea, Aí hai unha a idea que se está, reivindicación no, o que se está pelexando é porque non teñan os lunes pola tarde, que o Sí, agora foi ese. Sí. E sabemos que hai moitos institutos de Tapadillo que non teñen os lunes pola tarde. Sí, que suprimiron xa o do lunes pola tarde. Nós tuvémolo pola pandemia, pero hai moitos institutos que están de tapadillo. Sí, que engaden media hora máis pola mañá, ou 15 minutos. Pero a nós temos o tal, añadido que o jefe territorial non nos lo quere dar. E nós xa presentamos todos os escritos por haber. Eu non entendo por qué, porque unha cousa non va para todo o mundo. Ten a ver con a gana todo o mundo. E por que uns institutos sí e outros non? Tapadillo. Tapadillo. No, xa que a Xunqueira da Luz, Y a Xunqueira da Luz aquí no tiene horario de mañana. A ver, establece, eso é un acordo do Consello Escolar. Sí, claro. No, eu pregunto No, eso ten que ser unha aprobación do Consello Escolar que se eleva á xefatura territorial e á xefatura territorial do autoriza. Vale, pero No, por que non O seu No, pero digo, Nós pedímoslo, xefatura territorial díxonos que non, porque non lle vai a dar a todos os institutos. Ah, Así non despois todos os empezando. Home, eu creo que Nós temos aí Que non luchan tampouco. Ah, no, pola combinación de autobuses, creo. Nós os dos autobuses dixeron que sí, Claro, porque pero eles nós foron a concurso co conto de que nós non Pero nós, por exemplo, temos os dous coles unidos que vai deixando. No, nós, de feito, dixémoslle que hai un instituto e a inspectora chamamos a ese instituto e ese instituto dixo que non tiña pola tarde. E nós o jefe territorial nos decía que sí, que sí, que sí, que a inspectora quedou coa boca aberta diante nosa. Bueno, pois sí que o tiñan. E a inspectora dixo, non dixo nada que non tedes lunes pola tarde. Eu coa boca e fago que non miro. No, a casuística, xa ves, nin siquiera o xefe territorial é capaz de decir, bueno, pois van pa todos ou pa ningún non? Claro, sobre todo sí que os Sabes o que lle dixo o de educación? Porque a de educación le decía, pero bueno, por que non se lo damos? Porque presentaron todos os papeles. Es que si no todos van a venir. Sí, claro. Se lo dijo así, decía. Pedimos uns cafés. Y, Podemos mira, un ratexiño e pedimos uns cafés. Esto cuando tengas los padres delante de la puerta con pancartas, pues hablamos. Sí, es que a veces é o único que funciona. De 10. Ojalá, ojalá, pero non hai pancartas, non hai pouca mobilización, porque Tema bus, tamén muchísimos son tema bus. A ver, ¿por qué los dos coles que hay en el nuevo tenéis? Con leite, grande, vaso. Pero eso es tema bus. No, por eso. Sabes Porque que no tamén grande como Marcó, Cabanas y San Martiño. Como todos los Sabes que me dixo que Xunqueira tiña É que igual, é que de sempre nós desde as federacións dixemos que os horarios horarios que os horarios dos centros non opoñ o centro educativo, Mira, foron no, elas de compañía de transporte. Sí. É así, os centros entran ás 8:30, outros ás 9,. Escola tal, e tamén teñen O mesmo transporte que Pero Claro, muchos non los conceden el rural por tema bus, por tema transporte. Sí, Que que nós pasa aquí? 10 minutos de comer bocadillo, rapaces. E llo dixemos. Sí. Pero César, porque César Bueno, te pero pone non la, podes dar a un, pero di é por este motivo. Claro. Sabes? O que non podes decir, el aboga polo Rosal, que o Rosal, pola parte del que funciona non sei que. Cole de Rosal. A que? No, da allá de la De Guardia. Rosal. Sí, de allá. De Marquiel, el Sí. CPI. Sí, porque el de allá no sé qué. A ver, los CPIs al ser una mezcla de primaria y secundaria, sí es verdad que el horario lo establece el centro educativo. Y tienen por la tarde, los de secundaria. Puede, no hace falta que los padres, no, o sea, no Pero es que elijan los padres, o Es que sea, nosotros estamos en, pero vamos a ver, nosotros estamos en rural, nosotros estamos muy esparcidos, no tenemos autobuses. Es lo que le digo yo a él, le decía yo a él. No, la conciliación es muy difícil. Cuando los niños de bachillerato no tienen derecho. No tienen derecho a autobús. Es otra cosa, no entiendo, No, los alumnos de bachillerato no tienen Y los de no es infantil, obligatorio. y los de infantil tampoco tienen derecho a bus, ¿eh? Los de No, infantil ahora sí. Les enseñan obligatoria. No tienen derecho a bus. Ahora sí. Creo que desde hace ya, desde que tienen derecho a comedor, los de 3 años. Y ahora tienen cuidadora en el Nosotros Sí, a ver, hay cuidadoras. Sí, hay una. Pero yo no sé si cambió ahora Sí, es un Yo te número digo más de la mitad de menores de 12 tienen que tener Pero, a ver, non é obligatorio. Hay cuidadoras en los buses, pero a ver, los buses escolares, a mí me parece que me pasó en el colegio. O sea, yo Pero ¿cuándo bus? pasó en el colegio? Mira, mi hijo fue hace 4 años al cole. Yo pedí bus, claro, no lo usaba diario. Pero yo por mi trabajo, no sé si hoy lo tengo que usar, mañana no, pues pedí bus. Claro, llegó un momento que me llaman del colegio, y bien, porque de alguna relación. Y me dicen, mira que, es que claro, vas a usar el bus. Y yo, pues mira, pues yo es que voy cambiando de trabajo. Pues este mes a lo mejor lo uso, el mes que viene no, mi marido viaja, pues así, tal. Es que claro, y yo mira, es que claro, no hay hueco. Y yo, ¿cómo que no hay hueco? Perdona. Y yo he solicitado un bus desde que mis hijos entraron en 3 años, vamos. O sea, claro, pero es que, y yo, mira, me decíais, pues que lo explicasteis, o sea, yo tengo derecho a bus, que no lo use todos los días, y no me importa que vayan niños de infantil. Pero mis hijos son los que tienen derecho a bus, los de infantil, si hay hueco. Y me dijeron que sí, y me dijeron sí, bueno, no vas a tener problema. Pero hubo, porque no sé si es obligatoria. Ya. Y habría que pelear para que los de bachiller Pero mira, yo no y tuvieran el mismo derecho. Pero mira, no es obligatorio, Pero tienen derecho a la Tienen que tener Claro, pero la bachillería no puede buscar La primaria, 200 plazas de bus. Porque cogieron el hospital, lo hicieron autobús. Así que deberían poder ir todos. Y unos niños. A ver, los de bachillerato pueden ir si hay plazas fijas. No, nosotros, pero nosotros, niños de la ESO, niños Sí, a nós tamén nos deixan ir, pero ti, claro, te chegas á parada. Entras, oye, hai unha libre porque teño un coche. Que nos hicieron a niños de la ESO están en el límite de Porriño y Mos. Están ahí en el En el limbo, en el limbo. Yo pago por mis hijos, ¿no? En el limbo. Cuando yo soy de Mos, ¿eh? Los matriculados de Mos. Vamos, pues que no se ve la, yo estoy separado y no se ve la posibilidad de conciliación para nada. ¿Qué pasa? Que la Xunta hizo un estudio y en la pandemia y resulta que cogimos hizo autobuses. Entonces, a esos niños... El estudio es esto. Esto es el Bueno, No, es abaratar costes. Es ahora que los niños se buses, todo. Esos Y siempre a costa de Mis hijos siempre fueron. Mis hijos siempre fueron. Es donde recortan. Y yo desde hace 2 años ya no tengo derecho a autobús. 22 niños se quedan sin autobús. Y yo tengo que pagar por los dos una pasta. 22 niños a 3 días de empezar el cole. Es decir, que aparte Que se tenían que ir a matricular para Porriño. Bueno, pues lo que hay que hacer es salir a la prensa, que es lo único que les fastidia. Pero eso lo dije yo, pero aquí nadie muerde, nadie. Lo único, o sea, cuando Nadie la muerde, nadie. cuando Todo el mundo callado. contaduría administrativa, Solo por luces, fiestas y lo que sí, a ver, un acta non puede perder nunca su carácter reivindicativo. Para eso somos constituídas y creadas, vale? Para tratar de apoyar, pero también mejorar. Y sabemos de sobra si están en una situación que debe de ser o no debe de ser. Entonces, el primero, la vía administrativa, siempre. Hai que mandar un escrito a la consellería denunciando la situación para que sepa o jefe territorial, o que sea, para que No, sean se conscientes. mandó, pero nos dijeron Vale, que es igual. De Porriño, Da igual, la mayoría ni contesta. Yo no sé cómo es el jefe territorial de Pontevedra, pero el de Coruña ni nos recibe. Este no recibe, pero Pero Pontevedra moitísimo máis preparado, bueno, No, El de, yo, a mí no me el de Non se están diciendo el de palabras, Coruña non? dijo desde el principio que no iba a recibir a las APAs. Ah, no, a mí me di. Que no está para A mí aquí el César ya me tiene. A lo que tuvimos que decir que le pagábamos con dinero público. Pero da igual, no recibe a las APAs y a la federación llevamos pedida una entrevista y nos da largas que aún no tenemos cita. Pero quiero decir que primero se le comunica por escrito al jefe territorial esa situación. Si no nos contesta, que va a ser lo que ocurra? Tenemos, por ejemplo, por lo menos la demostración de que lo hemos denunciado ante la administración. ¿Que eso no funciona? Bueno, pues habrá que recurrir a otras cuestiones, a salir a la prensa, a hacer una cacerolada, a hacer protestas por todo el pueblo, que No, se que ¿sabes qué pasa? ¿Sabes qué pasó? ¿Sabes qué pasó, Álvaro? Es que con nosotros con César? que les El tema que pasó con colorados. César fue que nuestra AMPA pasó por encima de él y entonces nos tiene ahí bajo de él. Yo el año pasado comenté lo de la prensa, pero eso no me apoyó nada. Yo solo tampoco voy a hacer la guerra contra todo el mundo. No, el tema es que nosotros pasamos por encima de él. Es lo único que les duele. El director y yo Pero por pasamos eso os por digo que encima de él, primero se que comunique por escrito lo que está aconteciendo. Ah, Porque la administración puede decir que ellos no saben nada. Pero que No le gustó. la presidenta era ella y lo comunicó. Por eso, hay que comunicarlo siempre, porque si no pueden decir, si salimos a la prensa o tal, pueden decir que ellos no tenían ni idea de que estaba pasando eso. Pero por lo menos que den una explicación. Sí, yo tengo, no, yo tengo WhatsApp en mi lámpara. Yo tengo WhatsApp de dos madres que me pinchaban para que yo saliera en la prensa, por encima de vosotros. Yo, No, por eso hay un mapa. claro. Claro, pero nosotros también lo criticamos. No pasa que yo Sí. que puedo, también, Sí, como país, sí. como país. A ver, Pero no vais a salir con tus madres. una cosita que se me pasó de lo de las asambleas, porque luego se nos van de las manos. En la asamblea lo que se trata son los temas que figuran en el orden del día, ¿vale? Entonces, lo que debemos de procurar es darle seriedad a la asamblea y que la gente se atenga, y si tenemos que parar a la gente y decirle, mira, esto no es tema que tengamos que tratar en el orden del día. Si quieres, en una asamblea posterior, pues verá a la junta directiva si es un tema a tratar, a someterlo a la aprobación, pero hoy estamos hablando de esto, ¿vale? Entonces hay que ceñirse al orden del día y no os las prendas sin tener que decirle o cortar a alguien que diga, pues tal. Después, en ruegos y preguntas es eso, ruegos y preguntas, ¿vale? No es vinculante. Es decir, que alguien diga tal, yo no tengo obligación, es una sugerencia. Y así la hay que tomar, ¿vale? No es, ¿Y la convocatoria cómo la enviamos? Pues a través de correo electrónico, sí. Pero tenéis que, bueno, pues el medio que os garantice que puede llegar a todos, o por las dos vías, como vosotros veáis. Nosotros mandamos, o lo mando al cole por hablar. Por hablar, si os lo mando al cole por avalar, Decimos también. al director, decir, tal día queremos que nos mandes. Ah, genial. Y el por avalar, non lo Sí, manda. por avalar, bien. Sabe máis, si chega todo. Sí, bueno, nos mandamos circular e despois mandamos, a directora mandábala, para recordar. Ah, e aunque se mande por avalar, tampouco os cuesta nada que la reciba directamente de la AMPA como entidad. Vale. Sí, nos mandamos a circulares uns días antes a... Ou mandáis un recordatorio con la Sí. Pero convocatoria. ¿cómo lo mandas? ¿Mandas por escrito? Sí. Sí. La convocatoria tiene Pero se puede mandar un escrito por WhatsApp, un escrito por correo electrónico, no tiene por qué ser físico en papel. Vale. Sí, nos mandámoslo en papel e despois... Si queréis mandarlo por papel por los niños, o sea, como vosotros tengáis Nos mandámoslo por los vuestro rapaces, funcionamiento, pero por los que sí que rapaces debe de despois sí. constar siempre en lo que se va a hablar. O sea, en lo que llamamos el orden del día. El orden del día, la gente tiene que tener claro a lo que va a ir a esa reunión. Despois, Por eso decimos que las asambleas envía a Que en las asambleas no se puede incorporar nada, porque la gente dice voy a la asamblea porque se va a hablar de esto. Pero resulta que incluyeron un punto y que yo no sabía que se iba a hablar de eso. Y a lo mejor, si lo supiera, sí que iría. ¿Vale? Por eso en las asambleas hay que tratar solo los puntos que ya se van enviando en el orden del día. Sí, nosotros eso, para que, ¿sabes? Porque a veces los niños no entregan el papel, manda ella por el avalar unos días antes para que los padres les quede también fresquito. Sí. También fresquito, que no sea, que sea recordando. Las convocatorias se hacen, lo que digamos los estatutos también, lo tienen que poner. Si se hacen con una semana de antelación, con 10 días, vuestros estatutos os dicen con cuánto tiempo tenéis que mandar la convocatoria. Si son 7 días, 10, 15, pois eso depende de cada acta, non hai unha norma general, vale? Despois, el seguro de RC, de responsabilidad civil. Desde hace un tiempo, en España es obligatorio tener un seguro de responsabilidad civil, es obligatorio que las asociaciones tengan un seguro de responsabilidad civil. Yo no sé cómo funciona en Pontevedra, no sé si es a través de la Federación Provincial. En Coruña es así. Nós temos, Aparte de la federación. Temos el seguro. Bueno, ahora le preguntaré a Antón, no sé cómo funciona aquí. Yo creo que esto tenemos a través de... De la, Nosotros lo pagamos nos. Si lo tenéis a través de la federación, no tenéis que tener dos seguros de responsabilidad civil. No sabía Yo creo que nosotros, porque no tenemos ningún gasto aparte, yo creo que lo tenemos a través de ellos, ¿eh? Yo creo que sí, pero bueno, ya nos lo aclarará Antón. Porque es obligatorio que, bueno, pues para que os cubra la responsabilidad civil de las juntas directivas, ¿vale? Pues incluso hay muchas subvenciones o muchas, por ejemplo, la Diputación de Coruña, que ofrece la red cultural, esto es que a las AMPAs pues les mandan, bueno, se lo solicitan para hacer fiestas y todo esto, pues personal de animación, magos y tal, y los ayuntamientos también os van a requerir que presentéis la póliza de RC si vais a hacer alguna actividad en lo que ellos intervienen. Van a exigir que tengáis una póliza de responsabilidad civil con una cantidad mínima de 300.000 euros, ¿vale? Que es lo mínimo que tienen la mayoría de las compañías aseguradoras. Yo creo que a través de la estáis incluidos en la póliza de RC que tiene contratada la Federación Provincial, ¿vale? Esa cuestión tenéis que tenerla clara, porque entonces no es necesario que contratéis otra póliza aparte, que no sé lo que os cobran, realmente, pero no es barato. No. Por eso. ¿Cómo se elige el presidente de la junta directiva? Se hace un voto de censura. Esto me parece una chorrada, pero bueno, todo tiene que estar reflejado en los estatutos, ¿vale? Porque sí se podrá hacer un voto de censura a la junta directiva. Entonces, bueno, pues para informar a los socios que quieren echarnos y nosotros no nos queremos ir. Pues, Si nos abran la puerta, yo por lo menos. Pero habrá que más. Pues que sepamos cómo, o informarnos de cómo tienen que hacer. Pues mira, niño, pues me dices esto, me dices aquello. En los estatutos tienen que recoger también, porque a veces os pueden preguntar, ¿cómo hacen los socios para incluir un punto en el orden del día? Eso, bueno, pues, que tiene que estar reflejado en el acta, o para que convoquéis una asamblea. Pues también dirá, pues, se trató, yo quiero que se trate, lo tenéis que solicitar el 10% de los socios. Entonces tenéis la obligación, a partir de esa fecha que presentan los socios, el 10%, y os dicen, queremos que se celebre una asamblea para tratar este punto. Tenéis la obligación, en un plazo máximo de un mes, de convocar a la asamblea, ¿vale? Pero eso tiene que solicitar el 10% de los socios con nombre y apellidos y deciros claramente qué es lo que quieren tratar. Entonces tenéis la obligación de hacer una asamblea con ese punto que os han solicitado los socios. ¿Vale? Lo que decíamos antes, no se puede tratar ningún tema que no esté en el orden del día en una asamblea general. Las AMPAs pueden realizar actividades tanto extraescolares como escolares dentro del centro, sí, siempre que non impida o normal funcionamento dos centros no horario lectivo. Eso también lo dice la normativa. ¿Vale? Porque hai muchas AMPAs que se quejan y dicen, es que el director, bueno, pues, no me permite, me dicen que non puedo estar en el local del AMPA a las 12 de la mañana. Y entonces a lo mejor les tenemos que decir, hombre, es que no pintas nada en el local del AMPA a las 12 de la mañana, quiero decir, si hay funcionamiento lectivo y tal, bueno, pues tendrás unas horas asignadas para que puedas ir por el centro si quieres que ir en horario de mañana, pero no vayas en las horas en que no tienes esa, bueno, pues, facilidad para ir, porque interfieres en los pasillos, porque, bueno, pues por la razón que sea, ¿no? En lo que se refiere a las actividades, tenemos que bueno, diferenciar las que son complementarias y extraescolares, ¿no? Esto lo tenéis claro. Claro, cuando decimos son actividades complementarias, las complementarias son aquellas que realiza normalmente el profesorado y que pueden ser dentro del horario lectivo o fuera del horario lectivo, pero que es responsabilidad de ellos. O sea, son las complementarias que complementan el currículum, ¿vale? Con salidas escolares o lo que sea. Y actividades extraescolares son las que se realizan fuera del horario escolar. Estas son las organizadas por el AMPA. La normativa de la jornada única de mañana, ¿vale? Todos los centros públicos, todos no, pero muchos centros públicos de Galicia tienen solo jornada de mañana. Entonces, en esos centros es obligatorio que se haga una oferta de actividades extraescolares por la tarde. Entonces, ahí tiene que estar el profesorado también. Uno o dos profesores todos los días por la tarde, para vigilar o normal funcionamiento de las actividades, aunque normalmente están no suyo, vale? Pero unha de sus tareas sería pues, vigilar que las extraescolares están funcionando normalmente. ¿Qué hacen las AMPAs para realizar actividades extraescolares dentro del centro? Pues si no hay colaboración del ayuntamiento, como es el caso de Coruña, y aún así hay centros que contratan también empresas privadas para hacer actividades, pues hay que, pues eso, ponerse en contacto con una empresa de servicios y que organice las actividades extraescolares. Hay que tener en cuenta cuando realizamos las actividades extraescolares que tenemos que tener muy claro, o sea, ser muy cuidadoso con que los monitores tengan la certificación negativa de delitos sexuales, ¿vale? Todos las personas que trabajan con niños tienen que tener actualizada la certificación negativa de delitos sexuales en trata de personas. Eso lo consiguen en el Departamento de Justicia correspondiente de cada provincia. Esto quiere decir que tenemos que tener nosotros físicamente ese documento de cada monitor. A ver, si es un autónomo, sí, que nos lo presente, ¿vale? Si es una persona que pertenece a una empresa, es suficiente con que le pidamos a la empresa que nos certifique que los monitores, fulanito, menganito, petanito y tal, que trabajan en nuestro centro, están en posesión de esa certificación negativa. Y no queremos que la certificación negativa, cuantas menos cuestiones de datos personales tengamos de tal, pues mucho mejor que nos certifique la empresa que están en posesión de ese certificado y para nosotros sería suficiente. Paramos uns minutos, María. ¿Vale? Paramos un minuto. Para café. Sí, paramos. As AMPAs poden xestionar o comedor escolar? Están gestionando. Aínda que hai comedores de tres tipos, vale? Que xestiona a Xunta, que se gestionan entidades como as AMPAs, que o que se poden xestionar os concellos. Son moi poucos que xestionan comedores escolares de Santiago. Non sei se algún máis. O de Betanzos, me parece. Esto xa o dicíamos antes, que actividades extraescolares teñen que estar aprobadas por Consello Escolar. Débense incluír na programación xeral anual. Podemos xestionar e colaborar nas actividades extraescolares directamente. Extraescolares son as que están xestionadas pola AMPA. Quero dicir, se no comedor, podemos, Complementarias son as que podemos dar unha mano. O comedor xestiona a Xunta. O comedor voso de que é? No, eu estou falando xa do pasado, xa de cando estaba no colegio. A ver, sí, había un patín, pero despois unha da directiva tamén botaba unha man para que Pero, pero o comedor era da Xunta, aínda que era servicio de catering. No, no. Era xestionado pola AMPA. Sí, era da AMPA. A ver, os monitores, os comedores xestionados polas AMPAs contrata a empresa. Sí. Pero podemos botar unha man, non? Hai persoal contratado. E non respondes. Ah, é que non acabo de entender. Claro, eu incluso tamén nunha actividade que de fin de curso, tamén foi a pandemia, sabes, coa pandemia era difícil facer festas de fin de curso, nós na AMPA decidimos facer a festa de fin de curso nenos que seguimos. Sí. A festa fíxena eu como membro da AMPA e unha compañeira. Iso é normal? Non. Pregunto, podemos actuar, o sea, Ah, o resto, estuve en os o nenos, resto da Xunta Directiva non estaba de acordo con facer ese test. Non estaba de acordo, pero os nenos É dicir que o animador era el, non? Por Sí, me encarguei eu dos De nenos, facer o xogo. me encarguei no, comer e todo. Bueno, pero Sí. Bueno, a ver, eso debe Estuve ser, eso desde debe, unha eso seis da debe tarde ao meu cargo. Pero bueno, eso debe ser unha decisión consensuada coa AMPA como tal, eh? Con toda a xunta directiva. No, pero era un caso excepcional. Xa. Dáseme de manipulador de alimentos, non sei se É que eso Viña xa de fora de catering. viña de fora de catering. Si era darlles Non lle vou botar comida, eh. Non pode manipular os alimentos. A ver, aquí chamamos manipulación de alimentos, a darlles Si a un nosotros bocadillo. nos pidieron, a nosotros Claro, era la posibilidad de hacer como una especie de tómbola o algo así para juntar algo de dinero y llevar cada uno comida de casa y tal, y nos pedían también manipulación de alimentos. Hostia. Un montón de A ver, por eso, eu creo que cando empezamos esta xuntanza, xa todos decíamos que que se está rizando o rizo dunha maneira Pastel de cumpleaños. A ver, Claro, é verdad. pastel de cumpleaños, pois A ver, manipulamos. non vai a ser El manipulador de alimentos. Ah, A ver, é que ao mellor o bizcoito ten marihuana. Sí. Que contento andan. Eu creo que moitas veces o problema é saber vender o concepto. Si ti fas eso, pois un reparto de bocatas e tal, como No, pero a maneira de cuestión é que o fixo sin que a xunta directiva estivera de acordo que se fixera No, él no dijo que no estuviera de acuerdo. La directiva estaba de acuerdo, yo estaba en la directiva. Ah, pero yo te entendí que No, yo ninguna. Que o resto de Claro, compañeros todo- estaban de acordo. Sí. Por eso che decía. Non estaban con él, pero estaban Estaba conmigo, estaba unha compañera que era da directiva, que era profesora, Non estás ti solo, bueno. pero estaba solo, porque a profesora estaba dentro. Non ten por que estar a presidenta en todos os regalos da Eu era vicepresidente. Hai unha Como si eres vocal, da igual. Toda AMPA ten que ter o seu rol de responsabilidade civil, ¿no? Ben. Aí vamos a Sí, preguntar unha cosita. por estar na federación, teñes que por estar na federación. No, teñen unha oferta, digamos, Ah, vale, que eu descoñezo o proceder. No caso de Pontevedra. No caso de Pontevedra ofrecémosvos unha oferta como todas as gestorías está dentro de Pero hai Pontevedra. que pagar para os maiores. Claro. O sea, non dejamos cubertos. Como? Repite. Vamos a ver. Hai que pagar a súa responsabilidade civil a maiores. Explico moi breve, Claro. porque isto é máis complexo, máis complexo. Unha cosa é o seguro obrigatorio de responsabilidade civil que ten que ter toda a asociación para facer calquera actividade, e iso é o que a federación ofrécevos un contrato, digamos, en condicións ventaxosas, pero que tedes que suscribir cada un, porque non queremos obrigar a que unha AMPA contrate o seguro que ten negociado a federación. Pode ser ese ou pode E de ser que importe é ese seguro? Porque nós eso descoñecíamos e nós estamos pagando un... Eu non sabía, o sea, somos... Eu son nova na directiva, o sea, como, antes era vocal, e descoñecía que existe ese... Eses son os problemas que hai cando se traspasan as directivas a outras e falta Estamos e falta todo. Que nos obrigan as federacións a estar todos os anos Estou informando falando de que 40 euros. 40 euros. Es que yo creo Pero que di como hago para saber si... Te pos en contacto con nós. Nós damos o contacto coa xente, o axente simplemente necesita saber que ti es unha AMPA federada, e xa lle Asociación. E xa está, e a vosa relación é directa. Vale. Nos mandan a póliza, pagades a... O sea, tendo ese seguro que non temos que terlo nós. Claro. No, sí, o sea, No, pero ese seguro temos que pagarlo nós. Tedes que pagarlo vos, tedes que pagarlo vos, pero vale. Sí, pero xa non tendremos que contratar Outro. Outro. Este seguramente non saldrá máis ventaxoso porque vos facedes. Este cúbrevos o que se chama o mínimo legal. Eso é lo que O queremos. mínimo legal. Eso tenemos dinero para máis. Punto. E o asunto interesante é que cubre non só, que onde ia eu ao principio de todo, cubre non só a responsabilidade civil, senón os colaboradores. É dicir, os membros da asociación que forman parte ou Que se participan meten nunha actividade. Se fan unha actividade e están cubertos. Por tanto, é obvio que sí se pode pagar en facer actividade. Claro, nós pagábamos a maiores, pagábamos o seguro de responsabilidade civil e un seguro para nós, porque nos levamos a excursión, vale? Ese é de colaboradores. Claro, pero nós pagábamos aparte, pagábamos o seguro de responsabilidade civil, que era, son 400 euros, Máis 60 euros a maiores para os membros da AMPA. Correcto, é o normal. É dicir, menos de 350 euros non vas a encontrar un seguro de responsabilidade civil así no mercado ni de broma. No. Ni de broma. Inda que sexa por 4 días. Eso. Entonces, o que nós temos é un seguro especial, específico, feito para ambas, e que cubre os mínimos legais. E con eso, a túa responsabilidade legal está cuberta, non? E para optar a ese seguro, mándovos un correo Outra, preguntando. sí. Outra cosa é que, ademais dese seguro de responsabilidade civil, tedes ou recomendamos que teñades un seguro de accidente. Eso que te iba a dicir eu, depende da actividade. Que Claro, podes facer aí dependerá da actividade. Eso sí que eso, Ese seguro de accidente é anual ou Sí, podes, ou tes que pode no. facer un para cada actividade que fagas? Podes contratalo por un día. Eso sí que che digo eu por experiencia. Si o neno vai a Unha excursión, pois un seguro de accidente Claro, o que pasa é que facemos tres excursións, facemos o festival de fin de curso, facemos un agosto, igual o sea, se cada vez Convén facer o seguro anual. Claro. Claro, eso se Mandar a negocia. facer Es 50 por esas cuestións que dependen tanto de cada AMPA, nós non podemos facer un seguro global que englobe todas as circunstancias e posibilidades. Nós na agua, tiñamos un de accidentes, a praza que non entrei, tiñamos individual sobre cada persona. Sí, Sabes por sí, qué? sí, é que hai Porque eu iba a destrozar, iba a tal, o sea, estou facendo actividades que teñen, creo que un seguro, risco, sí. que o seguro ese de responsabilidade civil non che vai No, eso no te cubre. O sea, eu estaba de acordo con traballar e en ir a limpiar os A montes, asociación pero si non, cubre, se contrataban de fora. Non cubre os que participan nas actividades. Por iso unha cosa é a responsabilidade civil e outra cosa é o de accidentes, que cubre os participantes. Porque ti estás facendo unha actividade con risco. E outra cosa son os colaboradores, son os membros da entidade que... Que Pero o seguro de accidentes refíreste a cada neno. Ah, vale. Claro, tes que facer, claro. É conveniente, Ah, sí. porque senón a veces podémonos atopar que Son o os rastrexos. dicir algo. Os rastrexos dos demais. Sí. Eso, Bueno, vamos tomar un café. Eso, mentres, hasta que pasou algo, porque eso Intentan todo seguro o que intentan de responsabilidade civil que teñen que ter un accidente por cada Non tes un seguro de Porque é riesgo. Ou lle dices aos Eu pais non que contar digan isto que cae para unha casa no parque, porque Aí, ou lle sabe? digan, se lle preguntan Tiñe que cubrir. que cae nunha actividade Un extraescolar, É un problema. É un problema. Sí. Porque a Seguridade Social vai petar na porta e Os vai torneos aqueles que facían, te acordas de fútbol sala? Sabes aqueles que facían 24 horas? Como che partiron a perna? Si non tes seguro accidente. Claro. Tes un problema. Si estás non é mesmo un torneo que organiza por unha asociación para sacar diñeiro, para tal, que estás pagando federado, sabes? Sí, pero Estás federado, Estás pagando. Seguro. Porque nos clubes Hai, eu no club pago un si creo por eu, aí xa te ten un seguro. Sí, porque pagas algo, te quedas de tal, o helicóptero pode ser facer mal. Cuidado, que crees que aquí todo cho cubre a seguridade. Ti tamén o Como eso non aviso. Mal tempo, dificultades, non se recomenda que non se vaya ao monte por aí tal. E ti vas, entonces, Eso de sanidad gratuita e universal, sí, hasta Cuando fueron cuando tuvieron el papel de aquí y llevaron Nos movemos, bueno. Sí, estamos aí. Por la mañana, entonces, en hora escolar. No. O sea, que era casi. Eso vai o tempo tamén, eh? Sí. Pero si quere seguimos falando mentras tomamos un café. Bueno, eu xa avisei a xente que estaba por aí. Podemos. De 20 minutos. Antón, hai baño. Sí, claro, vai. Aí. Sí, se queredes collemos o café e seguimos falando, porque se non váisenos botar. Mira, este é un café con leite. Este é creo que este é descafeinado e creo que este é un con leite coco. Te digo ahora si descafeinado, porque iba a mover efectivamente. Eso, No pasa nada. E ese é meu, no. Pero porque son leites. Falta, ves, estás aí, tío, que dices? Eu digo, Que dices con leite? Pero, Bueno, pois teño chumel. No, no, da igual. Non chega. Todo igual, Veña, toma. Pois se os colledes e vamos falando, podemos continuar falando. Porque é unha. Colle, colle, eu vou por un. Unha cosa que vos quería comentar, bueno, pois os seguros, a federación ten un seguro que nos cubre as xuntas directivas, que é unha cosa aparte. Ese sí que nos cubre por ser socios. É un seguro de responsabilidade civil de xuntas directivas, non persoas asociacións. É dicir, por exemplo, cubre cosas como unha mala decisión de contratación ou un problema que haxa na renovación tributaria ou cosas dese tipo. É dicir, que tomas de decisión que corresponden á xunta directiva e que por descoñecemento ou por calquer cosa, pois un entra nun problema. Ou eso, por tanto, unha empresa que logo resulta que a empresa non está correctamente escrita, non ten a documentación que tiene que ter e tal, e entonces rebótase a responsabilidade á xunta directiva, ¿no? Ben, pois para eso temos un seguro de responsabilidade civil bastante potente, sobre, creo que son 600.000 euros. Claro. Está moi ben, non é Sí, creo que sí. Cortado non. Cortado é este. Cortado é este, eso. Tómalo pronto, pero no pasa. No. Pois, o tamén de todo, eso sí, porque El seguro de accidentes es conveniente porque te decía antes, porque no es la primera vez que la Seguridad Social quiere cobrar la factura de un niño que se accidentó. Entonces yo le dije a la familia haciendo una cartita o alarma diciendo que le indique cuál es el seguro contratado para que se haga cargo de la factura que supuso la afección. Entonces, desgraciadamente, tenemos que utilizar la picaresca que pasa también en las escuelas infantiles, ¿eh? ¿Dónde se cayó el niño? En casa, con el padre. Porque si la familia dice que fue en una actividad, van a tratar de cobrar esa factura. A ver, que es un embrollo, pero que se soluciona también mandando un escrito a la Seguridad Social diciendo que el AMPA no tiene contratado ningún seguro de accidentes y que por lo tanto la atención sanitaria tiene que ir, pues, evidentemente. Pero lo que vale para el horario de mañana, que solamente les piden la tarjeta sanitaria o tal, y los atienden sin problema, pero porque hay un convenio entre la Consellería de Educación y la Consellería de Sanidad para que sexan atendidos os rapaces en primaria, despois se ten un seguro obligatorio que pagan en terceiro da ESO, que é obligatorio, pero en primaria pois hai esa peculiaridade. Pero a ver quen lle dice a familia, mira, se lo llevas, dile que foi en pago, porque foi en Hai unha cousa en estudio que queda aí moi para da época dos franquismos e do seguro escolar, Sí. Que o paga o Estado, teóricamente, para todos os que participan, todos os alumnos. Para todos os alumnos, pero a partir, creo que é de 13 anos. Sí, en terceiro de ESO, porque El primero de la ESO, claro. No, terceiro. No, o seguro escolar, o seguro, eso non o pagan sempre. Yo cuando van a la de mis hijos pago un seguro escolar, 1 euro por noche. Ah, bueno, pero sí, es pagar. Bueno, ninguén desde tercera, ninguén No, sobre todo es que solo mandar, o sea, é unha cousa que non tiene nada, todo teórico, solamente que se ganan con ela, ganan por orfandad, Es a partir del tercero, porque es lo que equivale a los pagos de Por eso se paga a partir de esa edad. Como dice Antón, proviene de la época de la ley del 70, ya. Eu non sei que sentido ten ese seguro, non? Eu creo que é un ingreso, porque ao final se o seguro se ingresa unha cantidad bastante respetable, de cobertura son absolutamente ínfimas, pero ínfimas a nivel tercermundista, totalmente. E eu que eu saiba, non hai ninguén que recurra a él, nin que se reivindique por unha actualización, nin nada. É unha cousa moi extraña, moi, moi extraña. Sí, porque é de, o sea, Hai un sector que en Galicia hai un sector único que está metido. En Comex. ¿Dónde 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 está? Esos son 1,95 € por cada alumno. Si tú por ejemplo, Cuidado, cuidado. dinero, o sea, el dinero entra en la cuenta del instituto. Por 2 euros por año. Entra, porque dices, y esto no sé si seguro. Claro, luego lo pagan. Pero dices tú, a ver, le hace un recorrido, pero o sea, lo pagan, se lo dieron dónde. Tía. Luego se lo meten el dinero en la cuenta del instituto. Luego el instituto tiene que pagar y después el dinero da más vueltas y van a llegar al mismo sitio. Sí, no. El problema es que non sabemos a que No, no va. Que postura sanitaria tienen para el alumnado. Pero claro, no tiene nada. Tienen una clínica Es unha cantidad tan pequena Si quieren una que acaba por pasar desapercibida desde hai No, toda la seguridad social, claro. Claro, Hai unha clínica contratada por la Consellería para que ese alumnado Ahora está yo Non vai, está mucho acertado. Y Yo, por ejemplo, también está muy acertado. Yo pago 40 euros mensuales, pero yo ya tengo un enfermero allí. Y ya me la pago, y ya tiene un seguro privado, ya, los 40 euros que pago. Eso no instituto. Que va. Ah, no. Non, non concertado. Ah, vale, vale. Como non en plaza no público, porque ella iba para más al lado, pero no le dieron justo a hacerse el ciclo, ya un concertado. No le puedo ver. Y ya paga todos los meses eso, pero ya le incluye el enfermero. Y eso que tienes que pagar outra cosa por Eso, Ya sabe un ensayo clínico, y le lleva el enfermero la medicación toda. Eu recordo Yo estoy encantado. no meu cole de maio, de había un enfermero, non importa, Non, eso non ahorramos nada, eh? Pero el 95% Nada, nada, nada. Un mínimo de personas. No hai, en la escuela pública no hai Ahora sí. no hai Es que me trabajo el madre, no sé si los 255, un enfermero y un médico. Y en lo público, como digo, Ya por no hablar de los desfibriladores, pero eso es como todo. Que ya deberían estar instalados. Mi marido les sacó meses, las mascarillas de Le regalaron el aparato este para si te atragantas. Fueron dos profesores a la formación. Con esas cosas ahora. Así es. Así mismo. Claro, pero luego sí, no sé nada. Pues yo sí, Es que el aparato allí. Es que si pasa algo, No, no, No. Las conservas están allí, María, están todos. Claro, pero no. Lo remití mil veces, no. Yo estaba está allí el aparato. A coger polvo. Cuando queda Ah, los contratados para qué se crean? Para poder trabajar. Para ir, público. Ahora no, ahora Se creou Que te obligan, Pero Aparte, las públicas a lo mejor. Los conciertos no se van a derogar nunca. Políticamente no va a haber ese tema. Claro, pero se van a Ni derogar a la Santa Sede, ni derogar No, no, eso no. del PSOE como la... Completamente no se va a meter nadie. Eso viene de la época de Felipe González. Sí, eso fue. Gobiernos progresistas. Pero fue para cubrir eso. Para cubrir los excesos de los excesos. Porque aquella había una natalidad tan Pero que se olvidaron de poner que se las circunstancias se revertían, el gobierno anterior. Tamén se pode facer, eh? Si o facedes nun cole, e necesitades unhas impresoras, están aí. Un profesor de un concertado tiene que quitar unas oposiciones o algo. No, No. ya te lo digo yo. No, se contrata libremente. A dedo. A dedo. No. Oh. Y contratan antes a uno que Que un profesor de un concertado Es la escuela mi hija. No, La vaya, te coñezo e me ca... Ay, y ahí te obligan a hacer los concertados, ¿no? Te obligan a ser socio de... Tienes que ser ya socio. Es una cuota encubierta ahí, lo de ser socio. Sí, Obligatorio. Es obligatorio. Yo fui el otro día a preguntar. ¿De qué? Le digo yo, bueno, y aquí hay mi socio de No, Oye, no puedo pagar el agua. No, ya te lo cobro. Ya te va Divide entre las especialidades. A mí ya me la tienen con Julia, pero dije yo, bueno, La matrícula, pero dinero para el para el A 10, a mí. Eso é unha fuente de Lampa en los centros concertados es unha fuente de financiación. No existe. Eso é un brazo, Sí. un brazo recaudador, única e exclusivamente. Porque Claro, yo fui, a mí ya me lo había dicho, me lo había dicho la Sí. persona, pero dije, bueno, voy a preguntar. Sí, ya va incluida. Y no, no te va la cuota de todos los meses. Bueno, Pero no es el público no lo obligatorio, continuamos si os parece. Lo de obligarlos a ser socios. En el público no lo puede ser. No. Que tendría máis lógica. Deixar claro que non é obrigatorio que haya un AMPA nun centro educativo, vale? Non é obligatorio. É obligatorio que se constituya el consejo escolar, es obligatorio unha serie de cosas, pero que haya un AMPA no está reconocida nuestra participación oficial dentro dun centro educativo. Pero en cambio sí que puede haber máis de unha. Esto lo sabíais? No. En un centro educativo puede haber más de un AMPA. Ya no llegamos. Ya cuesta mantener una, no es aconsejable, porque eso lo que da a demostrar, bueno, pues es una, ¿no?, como una desunión entre las familias y que no lleguen a saber, bueno, pues unos u otros, o caso, todo lo contrario. En el caso de que haya dos AMPAs, se nos puede plantear un dilema, no, los directores son sabedores de cómo tienen que afrontarlo, evidentemente, pero si hay dos AMPAs, a la hora de nombrar al representante del AMPA en el consejo escolar, solamente puede ser uno, no hay uno por cada AMPA, es uno. Entonces, tendría que ser el AMPA que tenga más socios la que nombre al representante del AMPA. La que más socios tenga es la que nombre al representante. La otra AMPA se quedaría sin representación directa, ¿vale? Claro, porque lo del bus de antes, que hablábamos de infantil. Mira, que llamé a un compañero y le pregunté. Me dice, pues creo que cambió. Y ahora me acaba de escribir que nada, que no cambió, que por lo tanto se seguirá en vigor que el alumnado infantil puede usar el transporte escolar siempre que haya plazas, pero al no ser de educación obligatoria puede usar el servicio si no hay plazas en el bus. Pues está aclarado. El mismo que los bachilleres, ¿no? Sí, lo mismo. Bueno, esto ya lo hablamos antes tamén, que temos dereito a recibir un exemplar da PXA, do PEC, porque hai moitos directores tamén, hai ambas que nos dicen que el director me dice que si quiero mirar la programación general anual do proyecto educativo que vaya al centro que está en secretaría. Pues están equivocados, ¿vale? El AMPA como tal tiene derecho a recibir un exemplar de los documentos oficiales del centro. El resto del mundo mundial no. Tiene que ir a secretaría, pero nosotros como AMPA, entidad jurídica con representación, etcétera, tenemos derecho. Yo la recibo porque soy representante del Consejo Escolar. Exacto. Yo puedo entonces publicarla a los demás miembros de la AMPA. Sí, claro. Puedo. Sí. Bueno, la PXA en principio debe estar publicada en la... Sí, normalmente el centro la tiene en su página web. Incluso el proyecto educativo a veces también. Tú buscas en la web de los centros y, hombre, hoy en día suelen tenerla con la máxima transparencia. Claro. Otra cosa es que al final la pongo, pero... Bueno, esto ya lo hablamos también, de nombrar directamente un representante en el consejo escolar. Y se puede sustituir en cualquier momento. Si queréis hablamos algo sobre el consejo escolar, aunque... Pero, ¿y puede votar? ¿Quién? La persona que, por ejemplo, si la que es representante no puede ir y tiene que ir otro a su sitio, puede... No puede, no se puede. Entonces, no, los miembros del consejo escolar no pueden ser sustituidos por nadie. O vas o no vas. Vale, no puede ir la presidenta en su lugar. No, habría que hacer el cambio, como dicimos antes, que se puede hacer No, no, tú no puedes decir, pues, nombro a esta persona, pero si esta persona falta, vai a ser sustituida por esta outra. No. Aunque hai centros que lo permiten, ¿eh? Yo, sí, hai centros que no ponen objeción, pero la normativa es clara en este sentido. O sea, no hai suplentes, ni pueden ser sustituidos nunca por outra persona que Es No, elección personal. El profesorado que está en el consejo escolar esté de baja. Nadie puede sustituir, ni siquiera la persona que lo sustituye en el cole, en sus clases. No. No tiene la perdido, no. No. Es como si todos también nuestra asamblea y yo tú mandas a tu marido en tu sitio, seguro que te vas a enterar de lo que es, ¿no? Mira, lo que tú preguntabas. No caso de non poder acudir a unha convocatoria, pode sustituir o representante da AMPA por outra persoa da xunta directiva. Quen dice o representante da AMPA, pois eu. En ningún caso pode ser sustituído, vale? En el consejo escolar puede tomar decisiones en la representación de alguno de los sectores. Imaginaros que no hay representante de los padres. Pues el consejo escolar puede funcionar perfectamente sin que haya representante de los padres. Funciona, de hecho, muchas veces sin que haya representación de los alumnos, porque los alumnos se incorporan a los consejos escolares cuando están en secundaria, no hay alumnos en los colegios de primaria, ¿vale? Antiguamente sí, porque estaban hasta octavo, cuando estaba la EGB, había niños en los consejos escolares de los centros de primaria, que eran los que estaban en los cursos de ya séptimo y octavo, ¿vale? Pero al perderse los dos alumnos que había en los centros de primaria, esos dos puestos pasó a formar parte del sector de padres. Por eso ahora la mayoría de los centros de primaria son 5 padres madres los que forman parte del consejo escolar. En los institutos suelen ser 3, más o menos. Depende del número de unidades que tengan. El número de miembros do consejo escolar de cada centro pode aumentar ou disminuir según se aumente unha unidad ou disminuya unha unidad, será máis ou menos en relación ao número de unidades que hai en ese momento. Sin la representación de algún sector, pues no pasaría nada y tomar decisiones de la misma manera. ¿Con qué antelación a la sesión debe recibir la convocatoria? Antelación mínima de una semana. El Consejo Escolar os tiene que convocar siempre mediante convocatoria también. Lo que decíamos antes, que a veces te llama el conserje y te dice, miércoles hay reunión del Consejo Escolar a las 6. Vale, pero envíen ustedes la convocatoria, tengo que saber lo que se va a tratar. Y en el caso de las extraordinarias, nos pueden convocar incluso en 48 horas, y si es de mucha urgencia, nos pueden convocar incluso para una reunión el mismo día. ¿Vale? ¿Es obligatoria la asistencia a las sesiones del Consejo Escolar? En el caso de los profesorados, sí. La normativa, lo único que dice a este respecto es que la sesión, porque a veces protestamos, non? Porque as horas do Consello Escolar resulta que son sempre o luns, que é cando eles teñen, bueno, pois, que ir pola tarde, son as titorías, as evaluacións, etcétera, etcétera. Entón, poñen os consellos escolares o luns. E normalmente no mes de xuño e de setembro, un día pola mañá. Non? Pasamos eso, as dúas. Y se hace algo de tratar solo un punto en el recreo de Exactamente. A ver, a las 12, 11:30 de la mañana, a ver que... Tendría que llegarse a un acuerdo, también que respetar también nuestra voz. Deberían, pero la normativa dice Como eles que teñen que ir sí ou sí. las sesiones del Consejo Escolar se tienen que celebrar Sí, el vale. día, hora y fecha que convenga a la mayoría de sus miembros. Ya somos. La mayoría de sus miembros ya sabemos quiénes son. Entonces, eso es lo que dice la normativa al respecto de los horarios y convocatorias Hay que cambiar esa normativa. Ahora, Es un a punto asistencia do profesorado é obligatoria, vale? Porque aínda que non lles paguen económicamente por asistir ao consello escolar, sí que teñen unha serie de ventaxas, como por exemplo, liberarse dos turnos de recreos, bueno, pues outra serie de cosas. Les contabilizan como horario, como horas traballadas, vale? A nós non. Están obrigados os membros do Consello Escolar a informar aos seus representados das súas actuacións? Sí, vale? Estamos obrigados a ver, entre comillas, pero concho, se representamos aos pais e nais e despois non lles comentamos nada. Do que se tratou ou se aprobou no Consello Escolar, pois ao mellor non estamos facendo ben a nosa representación, non? Esto é moi curioso, non están suxeitos a mandato imperativo, pero sí deben informar das actuacións e acordos. Esto que quere dicir? Bueno, pois eu, como membro do Consello Escolar, vaise someter a aprobación calquera tema, como vos podades imaxinar. Eu tiven a conciencia de preguntarlle ao resto de pais que imos votar, que vos parece esta cuestión, incluso, bueno, pois na xunta directiva establecemos, bueno, pois, que vamos votar? Non. Bueno, pois, bueno, chegamos alí, levamos na cabeza a idea de votar que non a ese punto da orde do día. Pero resulta que no medio do debate, despois de escoitar as opinións do resto dos membros do Consello Escolar, do profesorado, dos outros pais, do alumnado se vai, do persoal de servicio e tal, a nosa opinión muda, cambia. Entón, podo cambiar tamén o meu sentido do voto e votar, pensar en un principio que iba a votar que non, pero logo convencíme e voto que sí. Despois as consecuencias os paus que me poida levar polo sector ao que represento, pode ser, pero bueno, non estou suxeito a mandato imperativo, vale? Podo cambiar de opinión. Competencias do Consello Escolar. Bueno, as competencias, como vedes, tamén están no manual legislativo. Afortunadamente, aínda que non son de todo convincentes, sí que cambiaron bastante coa anterior lei educativa, vale? Bueno, ao mellor no manual aínda está as anteriores competencias, non sei moi ben cando foron feitos estes. Hasta a LOMLOE, aínda que algúns directores aplicáronas con anterioridade a que fose xa exixida, as competencias do Consello Escolar aí vedes que pon aprobar, avaliar, tal. Antes poñía, bueno, pues, informar da programación xeral anual, informar dos proxectos, tal, o sea, o Consello Escolar convertiuse nun órgano sin ningunha toma de decisións, que non tiña ningún poder de xestión nas decisións do centro educativo. O poder era exclusivamente da dirección e do claustro, que viñan ao Consello Escolar xa con todo bueno, pois aprobado, decidido, etcétera, etcétera. Coa LOMLOE volvemos a recuperar a competencia de aprobar, avaliar os proxectos, aprobar a programación xeral anual, coñecer as candidaturas, os proxectos da dirección presentados polos candidatos, participar na elección do director, decidir sobre a admisión do alumnado, impulsar a adopción e seguimento de medidas educativas que fomenten o recoñecemento e a protección dos dereitos da infancia, propoñer as medidas e iniciativas que favorezan, bueno, pues, hábitos saludables, a convivencia do centro, etcétera, etcétera. Coñecer as conductas, os mecanismos que se poñen para corrixir as cuestións de convivencia, promover a renovación das instalacións, fixar as directrices bueno, que teñen por as entidades e organismos, elaborar propostas e informes, aprobar o proxecto e calquera outra que lle sexan atribuídas pola administración educativa. Esto quere dicir que volvemos a ter opinión e a nosa decisión bueno, pois ten que ser tida en conta polo órgano de control e xestión. Un pouquiño de protección de datos, aínda que supoño que todos tedes xa dominado o tema. Na documentación que se vos axunta, tedes aí pois algunha copia de autorización de imaxe, autorización de datos, incluso tamén me parece un deber de confidencialidade, porque aínda que a lei de protección de datos, evidentemente, no que se refire ás AMPAs e ás asociacións, di claramente que se lle recoñece aos seus membros a honra que debe de ser suposta, non? Pois sí que nos atopamos con que hai, bueno, aínda hai xente que forma parte dunha xunta directiva e que despois promulga aos catro ventos o que se falou nesa xunta directiva, vale? Que o comenta na porta, que o comenta fulanito, que o comenta, por risco que eso supón, porque ás veces o que se fala dentro dunha xunta directiva pois inclúe nomes e apelidos e, bueno, pois pódese identificar perfectamente de quen se está a falar. Entón houbo ampas que nos pediron pois, un modelo de deber de confidencialidade que parece, bueno, pois ridículo que teñase que pedir a un compañeiro que che asine un documento de confidencialidade dos datos que se están a manexar, que se fala e tal, pero, bueno,. Por si en algún momento é necesario. Aí vos sabedes coa xente que tratades e o que tendes cada un da vosa. Pero é importante cumprir con esta cuestión porque a lei, evidentemente, non está tramitada para fastidiarnos a vida, vale? Senón para protexer as persoas de que os seus datos non sexan tratados, pois, bueno, pois, como se facía en moitos casos, que todo o mundo coñecía a túa situación económica, coa túa, se estás divorciado, se non estás separado, se estás en fin, todas esas cuestións que deben de estar no ámbito particular de cada un, non? Pois a Lei Orgánica do 18 e o Regulamento da Unión Europea di claramente que fala do amparo debido aos cidadáns contra a posible utilización por terceiros en forma non autorizada dos seus datos de carácter personal susceptibles de tratamento. Cales son os datos de calquera de persoais? Calquera información relacionada con persoas físicas identificadas ou identificables. No caso das persoas xurídicas, que somos as AMPAs, os datos da AMPA como entidade non son de carácter persoal, vale? Quero dicir, o noso CIF, o noso email, o noso teléfono, se temos teléfono da AMPA, esos son públicos. No. Non, pero é aconsellable. Se facilita. Sí. Tenemos un correo estupendo. Sí, vale, lo que queráis utilizar. Todas as ferramentas son boas. Todos, claro. Cada un, como di outro, pois é moi libre de dar o seu... O que non é como convite que deades un teléfono particular. Ya. Eso non o fagades, vale? Porque ademais ese sí que é un dato voso persoal e que está protexido. Os teléfonos móviles da xente non se poden dar, vale? Se é un teléfono da AMPA sí que pode ser público. Entonces, volvemos no caso da Xunta Directiva dunha AMPA, non son datos persoais merecedores de protección os nomes, apelidos, NIF e cargo. E ás veces dicimos, por que teño que saber o meu DNI? Non pasa nada, porque o voso DNI figura no rexistro de asociacións, vale? Polo tanto, son datos que poden ser públicos. Non vos rompades a cabeza por iso, vale? Que pasa cos outros datos da xunta directiva? O enderezo postal, o electrónico, o teléfono non son protegidos se son da AMPA. Pero os persoais sí, vale? Os teléfonos móviles de todo o mundo teñen que estar protexidos. Por exemplo, pasa sobre todo nas federacións, que cando un AMPA sale á palestra, non? Nos medios de comunicación, bueno, pois enseguida temos chamadas dos periódicos, das cadenas de radio, preguntándonos, bueno, non nos preguntan, directamente dinos, mira, por favor, me facilitas el teléfono de AMPA de Curros Enríquez, porque tenemos que ponernos en contacto con alguén de la Junta de Vecinos. Entonces tienes sempre que sacar los teléfonos. Y dice, mira, no te voy a facilitar los datos de nadie de la Junta Directiva, porque primero tendría yo que hablar con la Junta Directiva, que esa Junta Directiva me autorizase a cederte, o sea, a facilitarte su número de teléfono móvil. Entonces esto puede llevar un tiempecito. Yo no te puedo dar directamente el teléfono móvil de la presidenta porque no es un teléfono del AMPA, no es público, vale? Otra cosa es que el AMPA tenga un teléfono público, un teléfono del AMPA, que entonces sí que puedes facilitarlo, pero si no, no facilitéis nunca los correos electrónicos ni los teléfonos móviles de ninguno de vuestros compañeros y mucho menos de los socios, ¿vale? Bueno, todas las AMPAs tenemos que tener, somos responsables de tener unos ficheros, ¿vale? Que son organizar los datos personales que tenemos de nuestros socios y que tenemos que almacenar, ¿vale? Entonces, ¿qué entendemos por fichero? Bueno, pues el libro de socios, pues es el fichero, el libro de actas, pues todo lo que tenga relación con eso, ¿vale? Tenemos que tener las autorizaciones de imagen, las autorizaciones que les pedimos a los socios de los datos cuando empieza el curso. Todo eso tenemos que almacenarlos en lo que denominamos ficheros, que antes teníamos que mandar a la Agencia Española de Protección de Datos, pero que ya no es obligatorio. Basta con que el AMPA como entidad jurídica cuestione todos esos datos y los proteja. Llamamos tratamiento de datos a cualquier procedimiento de recogida, gestión y publicación de información que contenga datos de carácter personal, así como la cesión de eses datos. Bueno. En esto, pues lo que ya decíamos, listado de socios, podemos tener otros datos que sean necesarios o identificativos, como la profesionalidad, la profesión de los padres y la nacionalidad. No sé si eso es necesario de alguna manera para que vosotros podáis hacer unas charlas dirigidas a un sector determinado o no, pero vamos, tampoco lo considero que sea necesario. Listado de alumnos que van al comedor, sí. Listado de alumnos que vayan a las actividades extraescolares, sí van, sí. ¿Quién es el responsable del fichero? Aquel que toma las decisiones sobre qué hacer con los ficheros, o sea, que es el dueño titular y por tanto el responsable. Puede ser una persona física o una persona jurídica. En el caso de las AMPAs, el responsable va a ser el AMPA como entidad jurídica. Eso no quiere decir que el AMPA no pueda nombrar a un responsable bueno, pues que se encarga, ¿no?, de recabar esos datos y protegerlos. Pero en el caso de que tengamos una demanda o de la Agencia Española de Protección de Datos, respondería la entidad jurídica como AMPA. Bueno, como sabemos, nosotros recabamos los datos cuando son necesarios y indicando expresamente para qué los solicitamos. ¿Vale? Pues solicitamos, lo tenéis ahí el modelo, necesitamos, o sea, recabamos los datos de las personas y esos datos nos autorizan que a lo mejor los tengamos que ceder a terceros, como es una gestoría, una compañía de seguros, una empresa de comedor. A quien vayamos a ceder esos datos, en la autorización de datos tiene que ponerse claramente a quiénes vamos a ceder esos datos. Quiénes son los terceros a los que vamos a ceder los datos. ¿Vale? El consentimiento del interesado y que además debe de tener derecho a retirar esa cesión de datos por escrito, dirigiéndose por escrito al responsable del AMPA cuando lo crea conveniente. El derecho de imagen tiene que ser expreso y firmado tanto por el padre como por la madre. Tened siempre el cuidado de que os lo firmen los dos progenitores, ¿vale? Porque estamos ante casos de padres que tienen un convenio regulador, están en proceso de divorcio o ya están en divorcio y quieren la patria potestad, es de los dos, ¿vale? A no ser que sepamos que se le ha retirado la patria potestad por orden expresa judicial, pero si no, el derecho de imagen tiene que estar firmado por los dos, por el padre y por la madre. La autorización debe de ser expresa, firmada por los dos progenitores. Y aunque parezca mentira, como dice la canción, en el caso de los menores de 14 años, de sus padres, y cuando son mayores de 14 años ya pueden ceder ellos la imagen. ¿Vale? Para otras cosas no pueden. Lo mismo pues un viaje fuera de España, tienen que los dos hoy en día tenemos que... Claro, eso tiene que tener el consentimiento de los dos. Sí, cada vez para más cosas. Y además es lo que tiene que ser. Yo creo que también. Lo conveniente y lo que es, o sea, que una pareja esté separada no significa que uno tenga más derecho o menos derecho que el otro. Siguen siendo padres del mismo niño. Y por lo tanto, los dos tienen derecho a tener conocimiento de todas las cuestiones educativas, absolutamente de todas. Bueno, si tienes avalar, pues ya hay avalar. Pero todas las cuestiones relacionadas con la sanidad y con la educación, tienen el mismo derecho, evidentemente, aunque son decisiones que puede tomar la que tenga la custodia en ese momento, pero los derechos son los mismos para los dos. Si son mayores de 14 años, ya pueden tener ellos por su propia iniciativa el derecho de imagen. Pueden firmar si quieren salir de las fotos. Hay tres niveles. El nivel básico, que es cualquier dato de carácter personal, nombre, apellidos, dirección, teléfono, no, teléfono móvil no. Teléfono fijo, en caso de que lo tuviera, porque figura en una guía telefónica, ¿vale? Nivel medio, que son los ficheros relativos a las infracciones penales o administrativas, los datos de Hacienda, pues, de la profesión. Y después el nivel alto, que ya estamos hablando de la ideología, la afiliación sindical, religión, creencias, origen racial, salud, saúde. Cuidado con eso, porque a veces las AMPAs tenemos, aunque nos parece que no tenemos datos de este tipo, ¿vale? Cuestiones relacionadas con la salud. Entonces aquí sí tenemos que darle una consideración de nivel alto. Cuanta menos gente tenga acceso a estos ficheros, mejor. Siempre una persona o dos. No tiene por qué ser toda el AMPA la que tenga acceso a todos estos datos, ¿vale? Entonces, origen social, salud, tenemos datos, podemos tener niños que tengan algún tipo de alergia alimentaria, ou que sean epilépticos, ou que tengan TDAH, ou que sea, ou un TEA, ou cualquier cuestión, sí que tenemos datos que proteger, ¿vale? De los derivados de actos de violencia de género, hombre, pues a lo mejor alguno también tenemos, porque mientras que sigamos teniendo la problemática de que a quién entregamos los niños cuando salen de las actividades extraescolares, si le toca al padre, si le toca a la madre, en caso de familias separadas, me refiero. Si no tenemos una copia de la sentencia o del convenio regulador, lo tenemos complicado. Porque o tenemos una copia del convenio regulador o les tenemos que decir que vayan a un notario que certifique cómo son las cuestiones de entrega, de recogida, y que no haya una orden de, bueno, pues, que no se tiene la patria potestad por violencia de género o cualquier otro tipo de historias. En algunos casos tenemos que saber esos datos, pero el saberlos significa que tenemos un fichero de nivel alto, ¿vale? Que necesita la máxima protección. Bueno, esto no os fiéis mucho porque están anticuadas, pero las sanciones por alguna denuncia que tenga relación, porque una persona física considera que se ha violado su derecho a la intimidad, pueden ser sanciones de mucha cantidad. Las obligaciones del AMPA en relación con la protección de datos. Informar a los afectados, pedir consentimiento, tener clara cuál es la proporcionalidad de los datos, no pedir nunca más de los que son necesarios, atender a los derechos que tienen de revocar esa cesión que nos han dado, deber de guardar secreto, si no tenemos que hacer firmar el deber de confidencialidad a todo el mundo, y la adopción de medidas de seguridad. Pues podemos tenerlo, por eso digo, de tener un ordenador en las oficinas del AMPA, y conviene que además tengamos siempre esa información metida en un pendrive, que ese sí podemos tenerlo en un espacio que no sea el local del AMPA, que puede ser el domicilio del residente, una oficina aparte, tal. ¿Por qué? Porque si algún día hay una inundación, un cortocircuito, se nos estropea el equipo informático, a la Agencia Española de Protección de Datos le va a dar lo mismo. En caso de que quiera pedirnos información de los ficheros que tenemos, porque ha habido alguna denuncia o tal, tenemos que tener los datos. Por eso debemos de hacer siempre una copia que esté en un local diferente a donde tenemos costumbre de tener esos ficheros. Para salvaguardar que esos datos, pese a todo, siguen estando protegidos, pese a las inclemencias y a la inundación. Tenemos protegidos los datos de nuestros socios. Esto es algo que preguntan también mucho. Es que le pedí al centro la información de los padres para ver bueno, pues quiénes son, para mandarles una circular para ver si se hacen socios, etcétera, etcétera, y no me facilitan los datos, ni los datos de los alumnos, ni en qué curso están, es que no tienen que facilitarnos esos datos, ¿vale? Además, la consellería les dice expresamente que los datos bueno, pues son de uso exclusivo del centro educativo y que el AMPA como tal tiene que recabar sus propios datos. Entonces, no nos puede facilitar los datos personales. Únicamente que el centro diga, a ver, yo no tengo inconveniente a principio de curso decirles, cuando yo recojo mis datos, poner esos datos a su vez, el centro los puede ceder al AMPA. Si las personas firman explícitamente que esa misma cesión que hacen para el centro educativo la hacen también para el AMPA, entonces vale, nos los pueden facilitar, pero si no, hay que buscarse la vida y recabar nosotros en nuestros datos. ¿Qué hacemos en los casos de padres en situación de separación o divorcio? Código Civil, está muy claro. Patria potestad compartida, pueden acceder a los datos os dous proxenitores. En o caso de que se alegue por algún deles a falta de patria potestade do outro, deberase acreditar a mesma coa copia da sentencia xudicial na que se determine esta situación. Repito, hai xente que non quere presentar a sentencia xudicial e o centro non nos la facilita, vale? Porque non quere facilitarnos esos datos. Como facemos? Pois o que vos dicía antes, non hai que falar. con eles, é dicir, que se non presentan a sentencia judicial, ao menos unha certificado notarial no que indique a situación, en que esa parte do xenitor pode estar en contacto co rapaz, non ten unha orden de aleixamento, non se quitou a patria potestade, etcétera, etcétera, non? Bueno, supoño que en todos os enderezos electrónicos xa tendes ao final unha parte que diga que ese correo vai dirixido exclusivamente ás persoas a que se tal, e que non está permitida de súa distribución, porque eso tamén pasa moitas veces, non? Hai que dicir expresamente que non se pode facer a distribución dese correo electrónico, porque despois podémonos atopar con que nós mandamos o correo electrónico aos socios. E resulta que ese socio mandoulle o correo electrónico a unha amiga. E esa amiga, que non é socia, mandoullo a outra. Entón xa están divulgando unha información que se supón que é exclusivamente para os socios. Entón nós podemos bueno, pois, facer un toque de atención dicindo que di expresamente que ese correo é para quen é dirixido, non para todo o mundo mundial. Bueno, isto é notificación. Pois non hai moito máis. Hasta aquí chegamos. Se tedes algunha pregunta, algo que quedara e que non teñamos falado deso. Supoño que non me queda. Lembrade que eso, agora vai haber renovación dos consellos escolares que vos podedes presentar todos, vale? Non sei cantos se van renovar, porque eso tampouco é un número fixo, porque depende de cando se foi a última renovación parcial. Terá que ser o director do centro quen estableza a quen lle toca renovarse. Poden ser dúas persoas, pode ser unha, pode ser as tres. Vale? Non podemos decir, pois agora vai ser renovar tres persoas do sector de pais, pode ser unha, pode ser ou incluso ningunha, porque mellor van de suele ser no primeiro trimestre do curso, suele ser a finais de outubro, primeiro, eso establece a consellería. A consellería establece o día das eleccións. Entón, cando se sabe o día das eleccións, os centros educativos teñen que poñer en marcha todo o mecanismo. A dirección solamente está obligada a poñer o censo de pais e nais, vale? Eso ten que estar no taboleiro. Despois, a partir de aí, pode facer moito máis, de facer charlas para explicar que é o consello escolar, para animar a xente a participación, pero a súa obriga simplemente é poñer o cartel da relación, bueno, pois, o censo electoral, como nas eleccións autonómicas, municipais e calquer outro tipo de eleccións. Aproveito para pedirvos que fagades propostas para a federación de actividades. Dentro de pouco lanzaremos unha actividade de escola de pais itinerante. Vamos a empezar aí en Marín e, bueno, coa axuda desta de igualdade, pois montaremos unhas charlas de xestión emocional, tal, e acompañaremos tamén, irei eu tamén para asesorarvos ou axudarvos en calquera cosa que teñades dúbidas, non? Para que chegaremos un pouco máis a vos. Pero eso, propostas que teñades de actividades, de formación, de calquera cuestión de organización que sea necesaria, pois é o momento de hacerlo. Nada, convocarvos para o próximo sábado logo. O mismo horario. O mismo horario, sí. E aquí tamén, facémoslo aquí tamén. Que tamén será transmitida e tamén será grabada. Nuria, gracias. Eu creo que venía un pouco un sábado por la mañana, casi me muero. Pero he aprendido muchísimo y me apunto a la siguiente que vengas. Vale, pues me alegro mucho. A ver, hai días, uno como relator tamén tiene días mejores y días peores, eh? Quero decir, a lo mejor no fue el mejor de los días, pero... Bueno, tamén viña ben, moita información, non me podo enterar de nada, pero moi ben. Bueno, pues alégrome, eso é a finalidade. Sí. Eh? Xa non é a primeira vez que veño á Xunta En cada día aprendo un pouco máis. Bueno, pues mira que ben. Cada día bueno, para calquera cousa, calquera dúbida, evidentemente, dirigimos a federación, vale? Para eso estamos. A Federación de AMPAs, non dubidedes, é que ás veces eu lle digo ás AMPAs, é que a veces chaman e din, mira, que hai que facer? Que lea, claro. E digo, pois mira, tes que facer E isto, antes de isto, falar hai que comunicar. pero isto non o fagas. Entonces me din, pois xa o dixo. Sí. Entón, aconsellamos sempre, antes de tomar unha decisión ou de facer algo do que teñades duda, preguntade primeiro. Recorda esa directiva, xa está. Trae, todo eu, con compañeros, directiva. No, que eu vou reunirme con vos e explicar. E antes de deixar Bueno, poñer así. Sí. Esto tamén é para que despois sexades capaces de transmitir. Eu xa son o collanero. Tedes bueno, pues a exposición, Que a vexa transmitide ao resto de compañeiros o que Sí, Pero isto é lo que Eu tengo un escrito e alí xa lle eu. E outra cousa, insisto, non teñades medo a coller o teléfono e mandar un correo electrónico, vale? No, chamo a Soraya que fago unha reunión. A parte contable fiscal é un pouquiño densa, pero necesaria. Pero isto que fago unha copia. Tomade nota así queda e o que non entendades, E a cada un. preguntad. Que fixo 50 veces 60 si é necesario, vale? Es que fago a copia. Non tomedes decisións sin estar seguros de que é acertada. Ten que ir a mirar. Evitar. Sí, Exactamente. Para evitar sufrimiento. Falar é gratis. Sí, por iso. Bueno, pois foi un placer estar con vos. Bueno, Veña. pois veña, pasado logo. Nosotros el sábado. Sí. Vale. É un verdad que se quere entrar, eh. Sí. Ahora marcho eu, ven el, pa Pampas. Fai. Marcho eu, ven el. Sí, ten que meterse el. Claro, ten que vir el. Pois sí, ahora en marzo, cando Claro, non me queren na directiva, pero... Pa que lle faga a que está. Ah, quedei, non digo nada. Bueno, pero por lo menos que Mira, é que nas APAs pasa que ninguén quere estar, nas federacións Eu pasa non lle que fago guerra a nadie, eu só interpreto a verdade, nada máis. Claro. Que, Pero no? si non se si non.